día a todos e a todas. Damos comezo este pleno extraordinario con un minuto de silencio. Pois damos comezo con este pleno extraordinario, con a seguinte orde do día, actividade de control, debate sobre o estado do Concello. Comparezo eu en calidade de alcaldesa. Hoxe presentamos este debate o que pretende recoller o balance de acción do Goberno Municipal durante os anos 24 e o primeiro trimestre do 25, un período marcado polo compromiso firme coa modernización e a calidade de vida dos nosos veciños, e dende que asumimos a responsabilidade de liderar este Concello, o noso obxectivo prioritario foi transformar Pontareas nun referente nas políticas sociais e de inclusión, na promoción de emprego, na oferta de actividade cultural, deportiva, na mellora da prestación de servicios, tanto básicos, individuais e colectivos, e na atención cidadá próxima para poñer solución. Durante o ano 2024 centramos os nosos esforzos en promover iniciativas que garantisen a igualdade de oportunidades, o acceso equitativo a servizos e mellora constante da calidade de vida, e aposta por unhas políticas sociais que nos permita reforzar os recursos destinados ás familias máis vulnerables, mentres desenvolvíamos tamén programas inclusivos que fomentan a cohesión social e a participación en todos os sectores da poboación. Ademais, impulsamos proxectos de promoción económica, apoio ao emprendimiento, consolidando a Pontareas como un espazo para o crecemento empresarial e xeración de empregos. Duplicamos os orzamentos de cultura e deportes, así como melloramos os servicios comuns e básicos, como aposta nestes eidos e tamén coa mirada na proximidade e solución como eixos fundamentais da nosa acción. Melloramos os canais de comunicación e atención cidadá, apostando por unha administración máis cercana, eficiente, transparente e adaptada ás demandas da sociedade actual. Esta comparecencia, pois, o que recolle son os avances acadados ao longo deste período de tempo e reflicte o noso firme compromiso de continuar traballando con responsabilidade para facer de Pontareas un lugar onde todas as persoas se sintan valoradas e escoitadas. Neste ano e medio de goberno, ano e 9 meses, conseguimos 2 obradoiros duais de emprego, 2 programas integrados de emprego, o primeiro programa de emprego xuvenil, o primeiro programa Xuventude Mentoring na empresa, o primeiro programa xuvenil Obradoiro de emprego,
Rematamos as obras e inauguramos a primeira residencia de artistas 100% municipal de Galicia, onde a xuventude, ademais de aprender, tamén os adultos e os maiores, con cursos de formación e tamén de lecer, unha residencia que alberga exposicións aberta ao público de xeito continuado, unha residencia que acolle a sede da extensión universitaria da UNED, proxectando a Ponteareas a milleiros de persoas e do resto de España que participan nos cursos presenciais e online. Abrimos as portas do Centro de Emprendemento, onde os que están comenzando atopan espazos para coworking. Puxemos en marcha o primeiro centro de digitalización onde a diario se forman en competencias digitais dúcias de persoas e melloran o seu currículum. Recuperamos o servizo de atención temperá dotando de máis recursos humanos e melloras ferramentas. Conseguimos o primeiro programa de inclusión que atende e acompaña a 200 persoas. Conseguimos apoios para a rehabilitación de 2 vivendas sociais e tamén para recuperar unha vivenda dos mestres e converterla nun albergue para persoas en tránsito. Lanzamos as axudas ARI para rehabilitar vivenda do centro do Casco Vello. Aprobamos unha estrategia de infraestructuras verde, aprobamos un PIE, un documento esencial para optar ás axudas europeas, modernizamos os servizos para relacionarnos co Concello e facer trámites dende a casa, aprobamos tamén o maior investimento de servicio de axuda no fogar e rematamos a pretensión é rematar coa lista de agarda dos grupos 3 e 2. Devolvemos a ilusión nas rúas e xunto ao comercio adornamos escaparates e participamos en iniciativas que fan visibles a iniciativa empresarial como Sabortea ou Pinchotea, ou tamén conseguimos 2 flores en Vilas en Flor. Comenzamos a mellora nas aulas do CRA a Picaraña para que os nosos nenas e nenos poidan estudar en espazos agradables. Fixemos as obras de eficiencia enerxética de 2 aulas, imos a polas outras 4. A nova escola infantil será unha realidade final deste ano, as obras de ludoteca están xa para rematar. Temos terreos para o novo centro de saúde, presentamos un proxecto de digitalización do Conservatorio Municipal e seguimos sumando porque pronto teremos ese novo museo, unha nova biblioteca municipal a que pode ir a estudar a calquera hora e pronto tanto toda a xente que se quera chegar ata a biblioteca e tamén pronto os nosos praceiros e praceiras terán un novo mercado á altura dos seus produtos de calidade. E agora procedo a relatar pois co resumo das principais accións do ano 2024, o primeiro trimestre do 2025. Con respecto á área de residuos sólidos urbáns, limpeza viaria, no ano 2024 vivimos a mellora na recollida de residuos e limpeza viaria cun incremento do 35% na recollida selectiva e do 192% nos servizos de limpeza con agua a presión. Tamén o aumento de recollida de mobles en seres con 1.829 intervencións. Promovemos campañas de sensibilización como a de difusión do punto limpo municipal, con aumento do 22% do número de usuarios e incremento na xestión de residuos perigosos con máis de 19%. A campaña de recollida de excrementos animais que está difundida nas MUPIs e a colocación de sinalítica específica. Renovamos o convenio tamén para a recollida de aceite usado, ampliando en 4 puntos adicionais. Tamén asinamos o convenio para a recollida de residuos de aparellos eléctricos e electrónicos ata o ano 2026. E se participou na xornada organizada pola Xunta sobre esta xestión de bioresiduos. Con respecto á área de benestar social, activamos distintos programas de inclusión e apoio social. Durante o noso goberno produciuse un aumento das prestacións sociais con incorporacións de novos servizos e aumento dos existentes para prestar atención aos maiores, ao considerar que debemos contribuir a cubrir necesidades no campo da estimulación cognitiva e no do acompañamento, prestacións municipais ofrecidas dentro de servicios sociais do Concello, levando servizos ás parroquias. Tivemos talleres de estimulación cognitiva en Guláns, en Xinzo e no casco urbano grazas ao convenio asinado con a FAGA,
e a creación da aula de estimulación cognitiva no centro social. Unha psicóloga de Afaga traballou con 2 grupos de 18 maiores, de 11:30 a 1, os luns en Gulans e os mércores en Xizo. Traballaron aspectos cognitivos e sociais mellorando o benestar psicosocial dos veciños e incrementouse o número de prazas do programa Xantar na Casa, que pasou de 10 a 50. As solicitudes se están a tramitar por as traballadoras sociais. O convenio coa Cruz Vermella con 2 proxectos preto de ti está dirixido á prevención da soidade non desexada. 56 participantes maiores de 65 anos nas parroquias de Guillá de San Mateo e Arcos. Benestar e activación social dirixido á situación de extrema vulnerabilidade, con 24 participantes nos talleres e a entrega dun total de 127 tarxetas monedero por un total de 4.000 euros. Fixemos as marchas nórdicas en Gulans e Ribadetea dentro do programa da Rede Española de Cidades Saudables, talleres de educación para a saúde con formación en reanimación, alimentación saudable, higiene dental e participación en proxectos autonómicos como a prevención da obesidade infantil e o programa Lumiños para a prevención de suicidio. A atención temperá, ao inicio deste mandato, pois en realidade nos atopamos con un servizo totalmente abandonado, con unha única profesional, sin ubicación e cunha lista de agarda imposible a atender por falta de profesionais e espazo. E, por tanto, ampliamos o servizo de atención temperá, incrementando o personal en unha profesional de magisterio e un de psicoloxía, chegando a atender a máis de 90 nenos e nenas. Antes estaban atendéndose 30. Realizamos 1.910 sesións e 160 reunións de coordinación. Tamén se acondicionaron novas dependencias no centro social para poder ofrecer unha atención de calidade acorde ao número de usuarios existentes, e todo isto foi posible grazas ao concerto social coa entidade Cogami. Acabamos de ampliar o número de profesionais para poder atender ata 150 nenos e nenas con pedagoga, psicóloga, logopeda, terapeuta ocupacional. En outubro conseguimos unha axuda da Consellería de Política Social de 290.000 euros, un incremento de 146.000 euros, e de 3 profesionais pasamos a 4, unha psicóloga, unha pedagoga e 4 logopedas. Seguimos tamén falando deses servizos obsoletos que non cubrían a necesidade e falamos, neste caso, da escola infantil. Existía a necesidade de aumentar o número de prazas, a ampliación do horario da escola para favorecer a conciliación familiar e mellorar as instalacións do servicio para facelas acorde ás necesidades das familias, e estamos a construir unha nova escola infantil moderna, funcional, situada na rúa Trovador Xoán García, cunha capacidade de 100 prazas, o que significa un aumento do 25% da capacidade actual. Conta cun orzamento de 1.123.901, dos que 600.000 son subvencionados pola Consellería de Política Social e o resto pola Deputación. Temos un novo programa de inclusión social que ningún outro concello das nosas características ten. Este inclúe atención específica, formación, seguimento e reinserción para colectivos de poboación xitana, inmigrantes, persoas en fogar e outros colectivos en risco de exclusión. A duración do proxecto prolóngase ata maio de 2025, iniciouse en novembro de 2023, e para desenvolver este programa contratamos diferentes profesionais, 7 educadoras sociais, un técnico de xestión, unha psicóloga, un asesor xurídico e profesorado para diversas actividades formativas. As actividades desenvolvidas foron intervención con 94 inmigrantes, atención a 26 familias de comunidade xitana, axuda a 42 persoas en fogar, sen bebenda, en malas condicións, 41 participantes no programa Apóiame Educando, formación en coñecemento en valores das sociedades de acollida, alfabetización, formación digital, competencias clave que reforzan educativamente aos menores de familias inmigrantes e familias xitanas. O novo programa de inclusión conta cun orzamento de caso de 400.000 euros que achega a Consellería de Política Social. Avanzamos tamén para a construción do novo centro de saúde, xa que existe a necesidade desa construción debido á imposibilidade arquitectónica de ampliar o actual centro, quedar obsoleto e non ter apenas espazo físico, e esta nova construción faise necesaria para poder albergar ese crecente número de servizos que se prestan dentro do centro de saúde, radiografías, ecografías, nutrición, fisioterapia, saúde mental. Compramos os únicos terreos dotacionais disponibles no Pexón que cumprían os requisitos mínimos de superficie e accesibilidade que permiten a construción do centro de saúde.
5.000 metros cuadrados, así como tamén elaboramos o plan funcional no que se van a definir os diferentes espazos do novo edificio. Desenvolvemos cos centros escolares cidadanía actividades de saúde pública cun orzamento de 25.000 euros financiados con fondos propios da Consellería de Sanidade. Pontareas apoia a saúde pública en formación en saúde comunitaria e, por nomear algúns, participación en proxectos autonómicos como Health for You Kids, prevención da obesidade infantil en colaboración con Regaps, programas Aloumiños para a prevención de suicidio en colaboración coa Subdirección Xeral de Atención á Saúde Mental, talleres de educación para a saúde con formación en reanimación dun 300 nenos e nenas dos nosos centros educativos o 16 de outubro con motivo do Día Internacional da Parada Cardiorrespiratoria, talleres formativos en higiene dental nos centros educativos do Concello, en Adapta, en Avelaíña e na Casa Porteliña, talleres de alimentación saudable, talleres de memoria no centro de saúde e en colaboración con Avelaíña, servicio de orientación e información aos pacientes con problemas de saúde mental. Puxemos en marcha o punto violeta virtual con información aos 365 días do ano, accesible a través do código QR. Na mesa de saúde celebramos esa mesa na que se fala sobre o proxecto no que está inmerso o Concello de Pontareas xunto aos centros educativos locais, o programa Health for You Kids, financiado polo Fondo Social Europeo. E nesta última sesión, orientadoras escolares dos centros COGAMI, Servicio de Atención de Pará, Educadoras Sociais, Escola Infantil, Fundación Secretario Occitano, etc., foron os que participaron dicindo como estaban as accións e entre algunhas das establecidas a creación dun espazo web municipal no que recoller os recursos e información útil con un mapa de activos participativo e online que recolla os espazos e infraestructuras públicas nos que poder desenvolver actividade tanto física como de lecer e, ademais, tamén crearse grupos que manterán actualizado eses recursos web con fotografías e suxestión de activos para a saúde. E, ademais destas cuestións, tamén se organizan xornadas teóricas como o taller de Plato Harvard con clases teóricas para diseñar menús saudables, clases prácticas de recreación en debuxo dun menú saudable e entrega de material informativo. Estamos co aluguer da vivenda social, puxemos en marcha a campaña Queres alugar unha vivenda para ofrecer vivenda social no rural. Con respecto ao SAF, aprobamos o maior investimento destinado a cuidar das persoas dependentes e a xudicar o servicio de axuda por 5.984.000 euros. E esta adxudicación vai permitir ampliar o servizo dando cobertura de 90.000 horas, 34.800 horas máis respecto ao anterior contrato e aumento do cadro persoal nun 200%. Visto o tempo, pois continuo na segunda quenda. Ten a palabra por un tempo de 8 minutos. O señor Ucha. Bo día, alcaldesa. Bueno, 8 minutos, logo vemos o que consume Mingos e o que reste o acabo eu, vale? Non te preocupes por iso. Que eu tamén sei ler, pero vou a intentar facer unha exposición. Escribiu vostede o papel ou quen o escribiu? Escribicho? Vostede? Porque claro, o papel aguanta todo. E que por onde empezar, non? Un goberno que en 15 minutos non fai nin medio ejercicio de autocrítica está mentindo. É imposible que non fixerades cousas mal. É imposible. Habería cousas que fixestes ben, habería cousas que fixestes mal. Todo o mundo sabe ler, evidentemente, máis se nos escriben o papel, non? Onte coincidimos nun lugar, a alcaldesa e este concelleiro, e unha compañeira me dice: oye, te das conta que hai unha persoa aí sacándolle fotos á alcaldesa? E a mí me deu a risa, claro, porque a xente non o sabe. E eu, sí, en este acto e en todos. E ademais, o pagas ti.
A xente non o sabe, mayoritariamente. Eso tamén é unha labor nosa. A oposición, a verdade, estamos facendo cousa regular. Porque se a xente non sabe que temos pagadas persoas que lle fan fotos á alcaldesa, pois temos un problema, evidentemente. Porque ao mellor hai xente que apoia eso, pero eu me atrevería a decir que a maioría da xente non apoia que se paguen caprichos persoais da alcaldesa. Que é por aí indo facéndose a importante, entendo. Este goberno se resume nunha palabra. Propaganda. Propaganda, propaganda e propaganda. Única e exclusivamente propaganda. Eso sí, sodes unhas mestras na propaganda. Facedes moi ben. Todo hai que recoñecelo. Facedes da anécdota algo importante. Facedes do ordinario algo extraordinario. Facedes da xestión diaria casi accións supremas. E iso, evidentemente, hai que felicitar ao goberno. Ao tripartito hai que felicitalo. Bueno, Mingos igual se sale desa ecuación. Pero a CIP e ao PP hai que felicitalos. Porque convertides a xestión pública como se fora isto un pase de moda en Milán, ¿no? Todo focos, todo espectáculo, todo maravilloso. Pero claro, estamos reducindo a política a isto. Eu onte, curioseando, para decir, a ver que conto mañá, me preparo aí unha intervención, a ver que conto, tal. Entrei nas redes sociais do Concello. E entras nas redes sociais do Concello e xa te das conto. Propaganda, propaganda, propaganda. Eu aconsello a toda a ciudadanía que faga este ejercicio. Que entre nas redes sociais de 5 ou 6 concellos similares ao de Pontareas e compare con Pontareas. Outro día se publicaba no Facebook unha imaxe bastante interesante. Nunha mesma actividade, concellos diferentes, aparecía o señor Juan Carlos na foto con persoal de protección civil e noutros concellos só aparecía o persoal de protección civil. Esa é a diferencia entre Pontareas e o resto. En Pontareas tedes que aparecer na foto. E iso que se resume, poderíamos entrar aquí no detalle, poderíamos entrar aquí a discutir, a debatir, pero para qué? Si realmente a vos o que vos interesa é a foto, única e exclusivamente a foto e a propaganda. E o facedes ben. A alcaldesa, evidentemente, ten moitos anos de experiencia e está contaxiando o seu goberno disto. Pero isto é un erro. É un erro porque estamos reducindo a política á cultura do like. Eu chamolle a isto a sociedade do 1,5. Unha sociedade que vai moi rápido, que consume películas, documentais, series, a velocidade de 1,5 e que nos estimula a través do like. E isto é un problema, alcaldesa. Se vostede quere facer a xestión do público desde o like, temos un problema. E temos un problema serio. Vostede alguna vez confesaba en privado que vostede non usa redes sociais. Pero vostede ten perfiles de redes sociais. Por lo tanto, alguén lle xestiona os perfiles de redes sociais. ¿No? Isto polo menos confesaba en privado, non sei se isto é certo ou non. E a mí me parece curioso. Digo, porque que unha alcaldesa de Pontareas faga ese tipo de ejercicio e que estamos, quizáis, levando o marketing político a un extremo moi potente. Eu consumo redes sociais e teño redes sociais, intento facer pedagogía, facer contido político nas redes sociais, bueno, e pouco a pouco, pois, te das conta de que é complexo, non? É complexo porque ao final tens que caer no marketing político e eu non quero estar aí, e esta organización non quere estar aí. Entón, quizáis, este tipo de espacios deberían de ser de debate real. E non van ser de debate real cando se convocan ás 8 da mañá, un luns. E non van ser de debate real cando a alcaldesa o que nos formula é un papel sin contido que escribe, resume as accións ordinarias de xestión pública, pero que non se delimita ni unha sola línea, ni un solo obxectivo, ni unha sola mirada crítica da realidade do noso Concello. Eu teño unha serie de preguntas, pero claro, que vostede falou de modernización, falou de transformación de Pontareas no ámbito cultural, deportivo e social, na atención cidadá. Falou tamén de que se atende as familias máis vulnerables, de que duplicastes o orzamento en deporte e cultura, que, bueno, aquí xa é como, incluso aquí o papel aguanta absolutamente todo, incluso as mentiras, non? Que é unha administración transparente. Que é moi importante o proxecto de Artistea, importantísimo, verdade? Que se ten un edificio desas características vacío un 80% do tempo é maravilloso. Falou da atención temperá. Mire aos ollos as familias que necesitan atención temperá. Mire aos ollos. Convocas aquí. Convoca a todas as familias a unha reunión aberta sobre atención temperá. Convocas. De SAF. Convoca tamén as familias e as traballadoras do SAF. Convocas aquí a unha reunión aberta desas. Desas que non podes controlar. Desas.
desas que non son caciqueo, desas que non podes individualizar, reunións serias, de participación real, onde non podes repartir bicos, abrazos e regalitos. Vamos a convocar cousas serias, vamos a olvidarnos da propaganda, vamos a facer política en mayúsculas. De mellora de recollida ao lixo, eu non sei se o concelleiro se reía ou se xa... De mellora de recollida ao lixo. Calquer persoa de Ponteareas que escoite mellora de recollida ao lixo, vamos, ou se cae para atrás ou lle entra unha violencia e que, vamos, mellora de recollida ao lixo. Se estamos contenedores que rotos todos. Se non se cambia un contenedor, se o concelleiro vai dicindo por aí que non se poden cambiar os contenedores. Para o concelleiro, claro, nese rollito de que lle digo unha cousa a un, outra cousa a outro, claro, a xente tamén fala con nós, E tamén nos dice, non, é que Sus me dixo que non se poden cambiar os contenedores, es que non le dejan. Eso que vai dicindo o concelleiro. Eso que vai dicindo o concelleiro. Colle o micro, Sus. Colle o micro. Pero colle o micro, sí que o dixeches. Entón, claro, nesta realidade, como se vai a xestionar a escola infantil? Se vai a xestionar exactamente igual que se estaba xestionando a escola actual? Ou vai haber outro tipo de servizo? Vai ser unha galiña azul? Vai ser xestionada pola Xunta? Vai ser municipal 100%? Sería interesante de falar desto. Cando se vai a rematar o saneamento? Tamén sería interesante isto. Cal é a situación real da vivenda en Ponteareas? Cal é a situación de exclusión social en Ponteareas? Acaban de publicarse as cifras a nivel Xunta de Galicia sobre pobreza material severa, a nivel do Estado, pobreza material severa e exclusión social. Cales son as de Ponteareas? Vostedes seguro que tengo dato. Vamos a comparalas con outros municipios da contorna similares a Ponteareas. Cal é a situación do SAF? Cantas persoas hai en lista da Garda? Cal é a situación das traballadoras, que xa falamos 1000 veces dela? Como está o ciclo integral da auga? Como está a recollida de basura? O plan director de deportes, concelleiro, onte puideches observar a situación na que está Pardellas, verdad? A sufriches nas túas propias botas a situación dramática que está Pardellas. A vostede que lle gusta xogar ao fútbol, acabo xa así, que lle gusta xogar ao fútbol e que controla de fútbol, podías observar que a situación do campo de Pardellas é lamentable, verdad? Non só te das conta de ti, se dá conta calquer persoa que practica fútbol. Non falemos de outras institucións. Bos días. Bueno, o tema de hoxe pois nos trae aquí un pouco, quizás, a explicar pois o que se fixe en cada área. E, bueno, vai ser o que de cuestión de sempre, non? Un vamos estar máis contentos, outros menos contentos, un fixámolo ben e outro fixámolo mal. Isto é como das comparecencias, que ao final non sacas conclusión ninguna. É o meu parecer, non? Entonces, pois, bueno, eu pois tendría que intentar explicar un pouco e por arriba o que se fixo neste ano e pico. Eu non me vale, pois, nin quero tampouco vir aquí a dicir fixemos tantos kilómetros, tantas aldeas, tanto tal, bueno, eu creo que neste caso aquí o que ten que opinar pois creo que son os veciños, non? Evidentemente a oposición está para estas cousas. Eu espero que se non teño un 5, pois que sea un 4,5. Eu creía ter un 8, pero, bueno, creo que é imposible pois ter contentos a todos. Eu creo que din todo de min no que nas áreas que levo. En desbroces, por exemplo, eu creo que o fixemos bastante ben, a pesar de que eu nunca estou contento, non? Que poderíamos facer moito máis, pero, bueno, non hai máis do que hai. Démoslo todo. Eu creo que no rural, a miña forma de pensar, creo que demos un cambio pois bastante grande. Comparado con outras cousas, non? E cabía. Teño que dicir tamén que bueno, no que foi a temas de ferramentas,
de coches, e todo iso, pois, sinceramente, me encontrei un desguace aí. É unha pena e é moi fácil dicir, bueno, ahora que concelleiros que foron responsables diso non estean, pero, bueno, debatirío con eles. Será un verdadero caos. Depois teño que dicir que aí tamén, pois, todos eran encargados. E quizás aí un pouquiño, non foi fácil levar iso todo para poñelo da maneira que eu creo que o goberno quería levalo e eu quero levalo, non? Pois iso fixeron centos e centos de kilómetros de desbroces. A Freixa, o paseo da Freixa, eu creo que se mantuvo máis ou menos ben, creo eu, claro, e creemos nós, o regato da Venda, etcétera. En xardíns, bueno, evidentemente todo é millorable, pero é moi complicado levalo. Eu creo que o vecindario tendríamos que pedirle tamén un pouco, por favor, que colaboraran, pero bueno, leve o Domingos Freitas, leve o quen o leve, é a mellor unha cuestión de educación social, porque, bueno, é moi triste que empeces a plantar plantas, flores, e poñas letreiros de prohibido que entren os perros, os animaliños, que eles non teñen a culpa, pobriños, e xa desfagan, pois, todo que é o floreado, e todo o césped, todo. Pero, bueno, iso pasou antes, pasa ahora e seguirá pasando. No tema de flores, eu creo que somos a terra das flores e penso que se miran algunhas máis, penso. E, bueno, depois, con respecto ao tema das podas, pois, aí hubo que, quizás, bueno, se acaba de privatizar, cosa que algún concelleiro ou algún grupo non lle gusta, non? Pode ter as súas razóns. O que pasa é que unha vez que se está dentro, o mellor mírase de outra maneira. Penso que máis ou menos está ao día, leva ido, este ano retrasouse un pouquiño por cuestións económicas, cuestións de poder poñer, pues, iso a andar. Eu creo que, pola miña parte, non teño nada máis que dicir. Eu creo que o estou dando todo, xunto co goberno. Podemos ter as nosas discrepancias, é verdade, non hai que negalo, claro que non. Noutras áreas non vou entrar porque non suelo meterme noutras áreas. Eu si estou contento cos compañeros, efectivamente, en algunhas cousas pois discrepamos tamén, pero eu creo que nas concellerías que eu levo, creo que non debía de ter moito problema. Eu dardo no todo o que podo, como a maioría de vos sabedes, e depois que non ten que dicir, pois, é a ciudadanía. Evidentemente, vos vades a opinar, nunca vamos a estar de acordo en todo, nin me vades a felicitar, por exemplo, non? Pero, bueno, que sempre tratarei de estar, pois, co goberno, sempre tratarei de estar, de facelo o mellor posible, e de sacar o mellor partido para todos. E do resto, creo que non teño nada máis que dicir. Estou contento coa gestión que estou facendo, estou contento co que se me está axudando a poder levar as cousas para diante co goberno, que non é fácil. Non é fácil leválo entre 2 ou 3. Bueno, creo que aí da bancada de frente saben que non é fácil, non? Entonces, bueno, o do resto non vou entrar en polémicas ningunhas, nin nas miñas áreas, nin nas áreas dos compañeiros. Ao contrario, eu tendrei que axudar por algo, fago parte deste goberno, que é moi pequeniño a miña parte, certo, pero non vou dicir nada máis. De momento, gracias. Señor Freitas. No, a suma son 8 e 8, 16, menos un minuto, 15. Sí, pero son 15 minutos. Son 15 minutos.
non se te fala. Xa que tratou esa cortesía, pero que me motivo tamén por colocar a 8 da mañá, pleno, é dicir, intentar que a xente non se entere desta movida. Si podo consumir un minuto, por favor, que sobre o compañero do grupo mixto, a palabra. Ten a palabra a señora Fernández. Por favor, estou pedindo que... Ten a palabra a señora Fernández. Agora non. Por favor, que se utilice o minuto que corresponde que sobrou, porque vostede se saltou. Mire, señor Ucha, primeiro, xa non é por mí, porque o respeto, por suposto, vostede non o ten. Pero dende logo, o respeto ao resto da corporación está todo o mundo axustándose aos tempos, vostede ten por respeto para que podan falar o resto dos grupos, xa que foi solicitado o normal. Ten un problema tamén de egocentrismo e de egolatría total e absoluta e de gran maestría que ven aquí aos plenos a dar leccións magistrais e nótase que a súa profesión é esa, de dar leccións. Entón, confunde precisamente, se cree que é a única persoa do mundo que entende, que sabe, que coñece, que lle van con a información, é o único que ten a información certera, é o único que ten a posesión da verdade, é o único que está no bo camiño, é o único que entende a vida, sí, é o único. Despois, se quere, súmase ao minuto, pero en principio estou eu a dirixir o pleno, non vostede. Estou eu, e cando lle toque a vostede, tocaralle. No, despois... Oi, que pena. Pero, por iso, como está vostede para corrixirme, vou a seguir aprendendo de vostede. Gracias. Pero agora mesmo ten a palabra a señora Fernández, vale? Se quere a señora Fernández continuar, ben, e se non, pois nada, vostede, señora Fernández, vai a falar? Gracias.
Vostede é un provocador, e o que lle gusta iso, provocar, e quere que a xente entre na súa provocación, e ten actitudes, sinceramente, que ten que mirárselas. Pode a señora Fernández continuar. Xa lle dixen que na segunda quenda, pero es que vostede non vai a decidir cando fala. No, señor Ucha. Na segunda quenda que lle toca a vostede, se suma o minuto. Ten a palabra a señora Fernández. Señora Fernández, non quere participar? Se non quere participar, pois entón pasamos ao seguinte. Arriba dun compañeiro que está a falar. Que lle pasa, Suso? Que lle pasa? A ver, que lle pasa? Que lle pasa? Que lle pasa? Non entende vostede o que estou formulando. O que estou formulando. Non entende vostede o que estou formulando. E que ese é o problema. Que non entende o que estamos formulando. Ese é o problema. E o que estamos formulando é simplemente que se nos deixe falar. E que se nos deixe falar. E se non se nos vai deixar falar, que se... No, pero unha hora fora de micro, fora de micro. Fora de micro. Porque a alcaldesa, se nos dixera, oye, mira, no pleno extraordinario do lunes solo vas a poder falar 8 minutos. Pero a alcaldesa, no, es que non dice eso, sí. No, sabes que pasa? No, tes moito papo. No, non teño papo. No, mira, concelleira, non teño moito papo. Ni me vou de viaxe con cartos pagados do concello, Non teño moito papo. Vale, digo porque igual, xa de falar de papo, falemos. Entonces, eu o que te digo é o que o secretario nos dixo, e a actual secretario entendo que tamén podría emitir un informe. Entonces, igual que o concelleiro de goberno, cando hai que justificar os gastos, se preocupa de ser independiente, pues me parece, porque así non lo indicaron, pues tamén sería correcto que a hora dos tempos sería o mesmo. Ese é o problema. Vale, entonces, bueno, si vostede ve o rol e ve o que quere, pues moi ben. Se a alcaldesa considera que esta organización política vai poder falar a mitad do tempo, o que teria que ter feito é avisar a esta organización política. E a alcaldesa non o fixo. Porque se só íbamos a poder falar 8 minutos, a alcaldesa teria que decir, oye, Manuel, no pleno extraordinario vas a poder falar 8 minutos. Alcaldesa, o concellera, te vuelvo a repetir, no non pon eso. No non pon que hai que repartir os tempos. Vale, entonces,
Eu non vou falar por riba dun compañeiro porque isto é imposible. É que isto é imposible. Non vou a parar ata non me diga un minuto, que me teña que dar. É que non vou a parar. Entón, ata me diga un minuto, pararemos. Sí, por suposto. Vale. É que se non hai silencio é imposible que eu falle a miña intervención. Ese é o problema. Entón, a alcaldesa se nega a dicirle a este concelleiro que esta organización política só iba a poder falar a mitad do tempo. Convoca un pleno extraordinario ás 8 da mañá un lunes para non escoitarnos, evidentemente. Vou a parar porque xa empezou o tempo, pero é unha auténtica sinvergoncería. É unha auténtica sinvergoncería que esta alcaldesa lle sobren os plenos. E é un problema, porque os plenos son os órganos de decisión dos concellos. E esta alcaldesa non o entende, porque non os pode controlar. Só pode controlar as reunións caciques que organiza. E ese é o problema. Que se nega a escoitar a calquer disidencia. E ese é o problema real. Ben, en canto ao balance que acaba de facer a alcaldesa, bueno, pois é un balance que xa foi aprobado nunha xunta de goberno, e a este balance o Partido Socialista ten as seguintes puntualizacións que facer. Cando falan vostedes de infraestructuras xerais, saneamento e auga, o que o goberno aportou en materia de saneamento deixa moito que desexar, e máis cando se comprometeu a ter todo o saneamento do Concello en 2 anos. Unha mentira máis que as veciñas e os veciños están esperando que vostedes, cando menos, pidan perdón. Lembrar, por exemplo, que a licitación do saneamento de Ribadetea, que é o único que actualmente está en marcha, pois foi adxudicado o 13 de novembro, formalizado o 20 de novembro, pero todavía non hai absolutamente nada. O que si fixeron foi volver a gastar 14.000 euros de diñeiro público en facer un novo plan director, cando xa contábamos con un. Por certo, un plan director que aposta no noso rural por grandes fosas sépticas espalladas en 36 localizacións. Dende o PSDG consideramos que o saneamento do Concello é unha prioridade. Por iso, mentres gobernamos, fixemos un plan director, conseguimos unha inversión de máis de 14 millóns de euros para a ampliación da depuradora, que era imprescindible para poder seguir saneando o Concello. Neste mandato, dixémoslle que a liquidación extraordinaria dos tributos do Estado, algo máis de 1,2 millóns de euros, se destinasen en parte a esta materia e vostedes preferiron gastalo en gasto corrente e non en investimento, por exemplo, en mercar mobles, que o fan moi ben. En canto ao abastecemento, non se fixo aínda nada novo, e o único que se meteu no plan director novo foi fundamentalmente o que xa tiñamos programado os socialistas nos gobernos anteriores. É necesario e urxente dar cobertura de abastecemento de auga ás zonas da parroquia de San Mateo que non teñen abastecemento, así como as casas que están no casco urbano que tampouco teñen, como, por exemplo, as existentes detrás do Colexio Santiago Apóstol. En canto ás subvencións para as traídas, foron creadas polo anterior goberno progresista, pero vostedes non incrementaron a cuantía. O que fixeron foi limitar a cuantía máxima que podían ter acceso ás traídas a 4.000 euros, para decir que lle dan máis cartos a máis traídas. Evidentemente, se limita a cuantía máxima. Pero o que están a provocar con esta decisión é que as traídas teñan dificultades para acometer obras de maior orzamento, porque, como saberán vostedes, con 4.000 euros hoxe en día dá para unha arqueta e pouco máis. En canto aos residuos sólidos urbanos e a limpieza viaria, falan vostedes de mellora na recollida de residuos, pero en esta materia, ao igual que no ciclo da auga, que son 2 servizos básicos deste Concello, xunto cos servizos sociais, seguen vostedes sen licitar o servizo. E recordámoslle que levan vostedes gobernando casi 2 anos, polo tanto, tempo tiveron para resolver esta situación. Non é responsable ter o servizo de recollida de lixo en esta situación de precariedade, sen mellora do servizo, con contenedores antigos en mal estado, con un parque móvil deteriorado, así como falla de inversión e mellora de instalacións no punto limpo. O único que fixeron neste eido vostedes foron subir os impostos un 85%.
Para cando imos ter un servizo de recollida de residuos actualizado e orientado á reciclaxe que permita baixar o custe e reducirlle o recibo aos comerciantes e aos veciños e veciñas en xeral? En canto ás actividades culturais nas parroquias, di vostede que realizaron 12 eventos de música, teatro e turísticos. O Goberno socialista, cando estábamos cogobernando, tiñamos instaurado un programa cultural que era Cultura 24, que verdadeiramente achegou a cultura ás nosas parroquias, a todas e cada unha delas, o cal vostedes programaron tan só 12 eventos, e destes seguro que foron repetidos nalgunha parroquia. Polo tanto, máis da metade das nosas parroquias non se beneficiaron e seguen sen facelo dunha programación cultural apoiada dende o Concello. Estamos ante un claro proceso de recentralización do acceso á cultura, obrigando a veciñanza a ter que vir ao casco urbano para ter acceso a esta cultura. En canto ao plan de seguridade viaria, unha das cousas que sinalan vostedes é a revisión de pasos de peóns no centro urbano. Eu invito o concelleiro a que pase por todo Pontareas e me diga cantos pasos de peóns están hoxe pintados correctamente, porque desdibuxados están no 80%. A sinalización é nefasta, é confusa, cámbianse sentidos de circulación e non se borra a anterior marca vial, como ocorre, por exemplo, na Rúa Castiñeira ou na Rúa Braña ou na Rúa Carballos. É imposible que na Rúa Orotava se poidan cruzar dous vehículos con seguridade, é físicamente imposible. En resumo, cero xestión de seguridade viaria, abriron vostedes ao tráfico Vidal-Estomé, prohibiron o paso sábados, domingos e festivos, pero eu lles digo que onte mesmo estiven 5 minutos, porque tiven que ir ao caixeiro, e en 5 minutos pasaron 4 vehículos, un deles un furgón. Esta é o seu plan de seguridade viaria. En canto a... Tamén falan vostedes de suministro de espellos e redutores de velocidade. En Xinzo levamos agardando por un espello dende o 5 de novembro de 2023. Estamos á espera, tan siquera, de que se nos conteste. Pero esta é unha administración moi transparente, di a alcaldesa. En canto aos suministros de novos materiais para a protección civil, do que tamén presumen, decir que venden como logro vostedes o que a Unión Europea lles proporciona ese material para agrupación, porque non olvidemos que isto ven do fondo FEDER, vostedes non poñen absolutamente nada. É dicir, que son capaces de vender vostedes o que faga falta. En canto ao tema de presentación de libros, discos, documentais, din vostedes que as accións realizadas foron 6 actividades, e non é de extrañar que existan tan poucas, porque acuden vostedes a onde lles interesa. Presentáronse libros por historiadores en Pontareas, aos que o concelleiro nin asistiu nin se lle esperaba. Eliminaron vostedes tamén dun plumazo as subvencións ás asociacións de veciños e nos preguntamos con que propósito. Bueno, pois nós estamos convencidos de que o propósito é vender o favorciño e repartir cartos a discreción da alcaldesa. Xa lle temos solicitado máis dunha vez, sobre todo cando viu a este pleno os orzamentos, que se volvera a retomar esa subvención para que as asociacións poideran determinar o que é importante para eles na parroquia e así poder acometer os gastos que iso conlevaba. Presumen tamén vostedes do avance para a construción do novo centro de saúde. O que temos que decirlle que o que fixeron aquí foi tirar cos cartos. Vostedes tiraron cos cartos que o goberno progresista invertiu xa na reparcelación na parcela que iba a ser ubicado o centro de saúde. E pola contra, pois decidiron vostedes
volver a gastar cartos de todos e de todas nós e ubicar o centro de saúde lonxe da vila, dos principais viais de comunicación, da estación de autobuses e do entorno comercial. Iso sí, isto o poden facer gracias ao Pexón. Pexón que non foi aprobado por ningún de vostedes, nin sequera por Juan Carlos, por ACIP, que tras ter acudido á xustiza para tratar de eliminalo, a xustiza non lle deu a razón, non? E igual sucede coa nova escola infantil, é curioso, non? Ou coa depuradora, que Juan Carlos sale nunha foto coa nova depuradora, por certo, depuradora que fai o Goberno de España, a ampliación da depuradora e que se pode facer gracias ao traballo feito polo Goberno anterior. Que ten que decir o señor Juan Carlos e a CIP a todo isto? Porque, claro, presumen vostedes, pero presumen porque o Pexón está aprobado, porque senón non terían vostedes a oportunidade nin sequera de facelo. Estamos esperando, se tan mal era o Pexón, que traian vostedes aquí unha modificación do mesmo. En canto á Feira do Libro, presumen tamén vostedes da Feira do Libro, por certo, nada novo en Pontareas, pero ao mellor son capaces de explicarnos, en canto á Feira do Libro, cal é a necesidade de pagar comidas e ceas na Feira do Libro, quen foron os asistentes a esas comidas e ceas, quen programou, organizou e permitiu o paso do rally polo centro da vila ao carón da Feira do Libro, na mesma hora onde se estaba a levar a cabo un acto poético sobre a barbarie que está a cometer co pobo palestino. Como é posible que vostedes permitisen iso? Eso é o que apoian vostedes a Feira do Libro. Por que membros do goberno como o señor González Carrera ou a propia alcaldesa estiveron presentes no acto do rally e ningún membro do goberno, nin sequera o concelleiro de Ensino ou o concelleiro de Cultura, asistiron a este acto sobre Palestina que, insisto, estaba inmerso na Feira do Libro. En Economía e en Facenda venden vostedes como logro elaborar un orzamento municipal. Home, faltaría máis, isto é unha obriga, non é un logro, é unha obriga. Tranquilos, home, tranquilos, non se poñan nerviosos, home, que estamos facendo a nosa exposición. É un logro, non é un logro, unha obriga facer un orzamento municipal. Indican vostedes, minten descaradamente, cando din que aumentan o investimento en proxectos prioritarios, pero o certo é que no orzamento do ano 2024 vostedes planificaban invertir 2 millóns de euros e para o 2025 apenas van invertir vostedes 600.000. Eliminan da partida de investimento o saneamento de Ribadetea, nin de Ribadetea, nin de ningunha outra parroquia de Pontareas, o Parque Empresarial da Lomba, licenzas de programas e aplicacións informáticas, adquisición de libros para fondo bibliotecario. Bueno, pois unha mostra máis da nula importancia que lle dan vostedes á cultura. Venden tamén como logro o Peri de Xinzo, cando en realidade este Peri xa foi iniciado por nós no goberno e se finalmente se leva a cabo non será gracias a vostedes, senón grazas aos veciños e especialmente á Comunidade de Montes, que fai moitos anos que ven planificando isto. Por certo, o único que fixeron vostedes dende que chegaron foi enfrentar aos veciños coa Comunidade de Montes. Sí, Francisco Jesús, sí, efectivamente, foi o único que fixeron, sobre todo vostede, nunha reunión insultando. Eso é o único que fixeron vostedes, enfrentar aos veciños e á Comunidade de Montes. Ese é o seu logro. En canto á Xenda 2030 e o PAI, que tamén presumen vostedes desto, a ver se conseguen explicarnos como a empresa dos espacios asina o documento do PAI sen contrato. E de momento nada máis. Moitas gracias, señora Fernández. Dígame. Dígame.
Vale. O artículo 55 do Regulamento de Organización Municipal que está vixente dice debate sobre o estado do Concello e pasa a decir o seguinte: con carácter anual, durante o primer trimestre realizarase unha sesión extraordinaria do Pleno dedicado ao debate do estado do Concello. Estamos no correcto. 2. Corresponde á Alcaldía nunha primeira intervención expoñer a situación xeral do Concello e as liñas mestras da acción do Goberno. A intervención da Alcaldía para expoñer a situación xeral do Concello e as liñas mestras da acción do seu Goberno terá unha duración de máxima de 15 minutos. Estamos no correcto. 3. De segundo, someterase a debate a intervención da Alcaldía e farán uso da palabra, e isto é importante, as voceiros, voceiras dos grupos políticos, incluídos os que conforman o Goberno municipal e as concelleiras non adscritas. A intervención dos portavoces dos grupos e concelleiros non adscritos, que non hai ningún caso neste Concello, terá unha duración máxima de 15 minutos. Polo tanto, neste pleno, tal e como establece o Regulamento de Organización Municipal, solo falan os voceiros ou as voceiras dos grupos municipais. O voceiro do grupo municipal mixto é este concelleiro. Polo tanto, reclamo os 7 minutos que non podemos falar antes por unha cuestión, un erro da alcaldesa. Moitas gracias, señor Ucha. Ten a palabra o señor González Carrera. Bos días. No día de hoxe debátese en esta sesión plenaria o debate do Estado do Concello. Estamos no ano 2025, temos un reglamento aprobado no ano 2021 e a verdade é que é a primeira vez que se celebra este pleno, cando no anterior goberno tuvo a oportunidade tanto no ano 2022 como no 2023, máis cando eles foron os que modificaron, crearon ese reglamento, pois o reglamento do Concello, das sesións do Concello. Co cal, só é un exemplo do que antes non valía e agora sí se dice que ten que ser. Que nós estamos totalmente de acordo e aparte estamos encantados de estar hoxe aquí e, desde logo, cada Porto Vacía pois expor o seu traballo e, desde logo, a labor que levamos facendo. Como somos coñecedores todos, este grupo municipal está dentro dunha coalición dentro deste goberno, un goberno que considero estable, un goberno que consideramos que ten claro cales son as prioridades para Pontareas e así foi claramente cando se fixo esa coalición pois con un programa claro entre eles que recuperar e por a Pontareas no lugar que lle corresponde se merecen aos veciños. Primeiro exemplo é o cumprimento da presentación dos presupuestos anuales. Presupuestos anuais que tamén son presupuestos que ven a prioridade, que ven, desde logo, as necesidades que temos e que temos claro que as inversións son máis que necesarias. Pero tamén é moi importante a relación que se ha feito con outras administracións, que todos somos conscientes de que, pola nosa parte, cos medios e os presupostos que temos, sería totalmente inviable realizar moitas inversións que se están realizando en este Concello e que foi a base, está sendo a base de diálogo e de convenios que se fan con outras administracións. Co cal, esa é unha mostra de que temos claro o que temos, os medios que contamos e que necesitamos de outras administracións para poder, desde logo, facer inversións en este Concello que levamos moitos anos de retraso e que, desde logo, non podemos seguir en esta situación. Para nós é moi importante a cercanía. A cercanía, desde logo, para nós non significa, como se dice aquí, caciquismo, significa saber estar ao lado do veciño, saber, desde logo, facer un traballo e unha dedicación que facemos diariamente os concelleiros e concelleiras deste goberno e que entendemos que para iso formamos esta coalición de goberno para facer ver aos veciños que se pode creer na política, que se pode creer no traballo dos concelleiros e que a final de legislatura, pois os veciños
decidirán se aproban ou reproban a este goberno. As concellerías que leva este grupo municipal podíamos comenzar por seguridade e por tráfico. Comenzamos facendo diferentes modificacións, entre elas a presentación nas próximas semanas dunha ordenanza de convivencia que é máis que necesaria para diferentes situacións que nos encontramos a sociedade ahora mesmo e que son necesarias, desde logo, que haya unha ordenanza de convivencia e que se poda aplicar por parte, en este caso, dos asentes da Policía Local, basándose no racionamento, basándose na racionalidade e basándose, ante todo, na maneira de intentar de que os espacios sean para todos. Podríamos tamén falar do incremento importante da aposta por parte deste goberno de plazas de asentes de Policía Local. Plazas de asentes que, en estes momentos, estamos en 16, máis unha xefa de policía, máis unha plaza de oficial. Estamos falando de 18 plazas. Temos, desde logo, un reto por diante, un reto moi importante, e que estamos logrando con unha policía cercana, unha policía que, desde logo, a súa presencia nos eventos, nos lugares, e, desde logo, onde este goberno prioriza que debe estar, fai de que, ao final, vexamos os asentes, en este caso a Policía Local, como unha policía nosa, unha policía cercana e que, desde logo, é máis que necesaria. Non podo olvidarme de que é necesario que, unha vez por todas, en tráfico se solucione esa inversión tan importante do Ministerio do Estado para a Nacional 120, que parece que non é unha prioridade para o Goberno Nacional. Para non ser unha prioridade esa obra, para non ser prioritaria, desde logo, ao mesmo tempo, o enlace coa autovía, porque é máis que necesario ese enlace, porque senón, a realizar a obra da Nacional 120, vámonos a encontrar con outro problema co enlace da autovía, co cal para nós é moi importante. Todos somos coñecedores, aquí nadie engañou a nadie, e fomos moi claros desde o principio cando falamos que se tiñamos a responsabilidade de gobernar, este goberno, este grupo e este concelleiro tiñamos moi claro que tiñamos que desde logo, buscar a maneira de buscar as comunicacións adecuadas dentro do propio casco urbán e dentro das propias parroquias. Non engañamos a nadie, fomos directos e claros. E, por outro lado, fomos moi claros ante un documento que foi aprobado polo goberno anterior, que era o Plan de Mobilidade, e onde dicía que a comunicación no casco urbano tiña que ser transversal, tiña que ser unha comunicación fluida e que houbera comunicación entre todo o casco urbano, non crear as dúas pontareas que é o que viñamos vivindo e sufrindo. En materia de Concellería de Vías e Obras, pusemos desde un principio un plan especial de recuperar un servicio que estaba abandonado, un servicio que requería medios humanos, un servicio que requería maquinaria, un servicio que, como dixo aquí o concelleiro Mingos Freitas, non tiñamos un parque móvil de vehículos, non tiñamos realmente, o que tiñamos era uns vehículos anticuados, un vehículo fora, desde logo, do momento, e que non cumplían moitos deles ni a propia normativa de seguridade vial, e fixemos unha forte inversión en este último ano, gracias a ese presuposto, gracias a esa prioridade e gracias a creer no que facemos. Incorporamos 2 plazas de oficiales de vías e obras para a reparación do abandono que sufrían e ainda sufrimos moitos veciños das aceras, das beirarrúas, desde logo das accesibilidade, que parece que foi algo olvidado durante moitos anos. Si acepto esa cuestión que se dice que necesitamos mellorar o pintado dos pasos de peóns, o pintado de moitos lugares, porque é unha realidade. Pero tamén é certo que en estes últimos días hemos recibido unha forte tamén, unha aposta clara por a compra de unha maquinaria adecuada para o pintado dos pasos peóns e que serán os propios traballadores municipais que realizarán esas actuacións conforme sea requerido e necesitado. Os compañeiros, a maioría dos grupos que están en frente, que están neste momento na oposición, pois saben, porque tuveron no goberno, das dificultades económicas, saben o que costa, desde logo, unha inversión de pintado de todo o que sería o casco urbán, e eu non quero separar o casco urbán desde logo do rural. E esa foi unha demostración do que nós entendemos que están facendo outros concellos e que é moi importante adquirir esa maquinaria,
formar aos traballadores que será este próximo xoves e que podamos empezar a facer actuacións. Porque non todos os pasos de peóns, é un exemplo claro, non se gastan igual, porque depende do tránsito, depende de diferentes circunstancias. Tendo unha maquinaria adecuada, tendo persoal preparado, pois as intervencións serán conforme se necesite en eses lugares. En cultura, temos claro cal era a nosa maneira de entender o que significa programación para todos. Programación para o rural e o casco urbán, pero que Pontareas non é rural e casco urbán. Pontareas para nós é 24 parroquias, 315 barrios e que desde logo formen todos parte do que significa o Concello de Pontareas. Un presuposto necesario, aceitado e desde logo moi importante en materia, en este caso, de cultura. Chegamos a todas as parroquias. Non é cuestión de como se denomina un programa, se deixa de denominar. É cuestión de creer e invertir. Todos os entes das parroquias, todas as casas culturais, todas as asociacións saben realmente o traballo que nós estamos facendo e que tamén estamos variando, porque tamén unha cuestión é ter unha programación e outra cosa ir tamén adaptándonos dependendo da necesidade. E todos teñen recursos económicos todos os anos como o pasado ano. E este ano tendrán tamén recursos de cursos de formación que elegirán eles. Repítanse ou se deixen de repetir ou se eligen eles, porque verán cal é a necesidade e, desde logo, o curso que máis lle pode facer. Nós temos claro tamén en cultura que foi dar esa visibilidade tamén olvidada a festa do Corpus Christi, que tamén foi o pasado ano xa considerado distinguido con categoría de Vic, pero que si temos máis que claro é que Pontareas é coñecido por moitas cuestións, sean musicais, sean deportivas, pero a nosa festa máis importante, o Corpus Christi, para nós é unha prioridade. En deportes, que decir en deportes? Podolles dicir que os convido a vir a planta segunda, a ir ao archivo que temos do estado que se encontraban as instalacións deportivas cando tomamos a responsabilidade de goberno. Era abandono, era unha situación totalmente calamitosa. É máis, eu atrévome a decir que en algunhas instalacións tendría que estar prohibido poder practicar algún deporte en algún momentos, e falamos en este caso no pabellón municipal. Tiña que estar prohibido, porque era un verdadeiro peligro de posibles, en este caso, lesións. Tiñamos claro que primeiro tiñamos que pôr as instalacións en condicións, tiñamos claro que temos claro a aposta polo deporte, e así é xa que no próximo xoves remata o plazo da licitación do campo de fútbol de San Mateo, que aquí todos se enchían a boca a prometer, pero nadie cumpliu. Nós si o cumplimos. E agora mesmo estamos co campo de Santiago de Oliveira, que é municipal, e que tamén, desde logo, é unha necesidade porque necesitamos máis instalacións, as distancias son máis que asumibles para os diferentes equipos que poda utilizar. Estamos en un convenio coa Federación Galega que nos fará o proxecto e buscaremos a financiación e, desde logo, cumpliremos, que era a instalación de 2 campos de fútbol. Pero seguiremos como fixemos, en este caso, con outras instalacións, como fixemos no campo de Anguares, en este caso Villa do Corpus, como fixemos na reparación dun muro que levaba anos tirado, un muro de contención tirado. Primeiro que fixemos foi invertir ali máis de 15.000 euros para poder levantar ese muro e, desde logo, que non fose hasta un peligro tamén para os propios deportistas que ali están ali practicando. Por outro lado, subvencións ao deporte, como non pode ser máis de 200.000 euros, como non pode ser compra de novas instalacións para instalacións del atletismo, para instalacións, desde logo, pensando xa e traballando en un novo pabellón municipal que é tamén máis que necesario. En saneamiento, é a primeira vez que se presenta un plan directorio donde leve a inversión de máis de 18 millóns ao ciclo de agua. É unha realidade, vai a ser unha realidade. Podrá gustar ou non gustar, pero no fondo sen que todos estamos satisfeitos que se culmina os 18 millóns de euros para a inversión ao saneamento, desde logo estamos facendo as cousas no bo camiño. Ribadetea, a primeira fase. Pero que é a realidade da primeira fase, pero é o que hai. E por outro lado, fálase aquí de olvidámonos pronto do que significa o vaciado das fosas sépticas. Incrementamos a partida con unha cantidad moi importante porque a anterior non chegaba. E cando se aquí parece que se enche a boca dicindo hemos conseguido para a depuradora municipal 14 millóns de euros. Sí, correcto.
unha inversión de 14 millóns de euros. E que era necesario o plan general, mentira, porque esa obra non necesitaba aprobación do plan general. Ustedes sigan dicindo que queira. A mí non me preocupa. Conseguiu esa inversión, pero tamén hai que dicirle aos veciños que ese convenio nefasto que firmou o Concello de Ponteareas o goberno anterior hai que devolver os cuartos todos en 25 anos ao Estado. E cando vimos conforme outros concellos firman convenios con a Confederación Hidrográfica, como no día de onte, nos pasados días, o Concello de Salceda por 600.000 euros e teñen que polo 5%. Esa é a gestión que ustedes presumen. Pois dime de que presumes e os diré de que padeces, porque desde logo non me sentiría orgulloso de que teñamos que repercutir nos recibos do agua aos veciños durante 25 anos que hai que devolver a cantidade que o Concello pon en eses 14 millóns. Que hai unha partida da Xunta e hai outra partida, neste caso, por parte do Goberno do Estado. En agua, somos un referente. O pasado fin de semana fixos unha reunión das traídas de aguas na parroquia de Xinzo, no Centro Cultural, e o que se dixo ali é que Ponteareas é un referente a nivel gallego na información en toda a documentación que está facendo para pôr as traídas de agua donde se merecen. Porque moitas traídas son, máis de 50 traídas son de comunidades de propietarios. Agradecidos temos que estar e eles cando, aparte, é unha obligación por parte nosa prestar ese servicio. Co cal, o único que podemos dicir que temos claro cal é o noso traballo aquí, e o que si temos claro é que as nosas oficinas están abertas toda a mañán para atender aos veciños e para asesorar e, desde logo, axudar. Quédame máis, e, desde logo, concellerías que temos que gestionamos, pero utilizaré no seguinte turno. Moitas gracias, señor Carrera. Ten a palabra o señor Bouzón. Ben, bo día a todas e a todos. En primeiro lugar, dende o BNG, queremos denunciar, como xa fixen aquí outros grupos, o ataque á democracia, á transparencia e á participación política perpetrado polo goberno tripartito da dereita no día de hoxe. Acaba de abandonar a sala o señor Carrera, pero, bueno, claro que é certo que isto figura no ROM, hoxe celébrase porque o pediu o BNG. Calquera grupo dos que están agora no goberno, que estaban na oposición, puideron pedilo. Vostedes sabrán, vostedes terán que darlle contas ao seu electorado de como facían o traballo na oposición. Nos, dende logo, estamos para iso, non? E convocan este debate ás 8 da mañá, cando habitual é que os plenos neste Concello sexan ás 8 da tarde. Señora Castro, díganos, a que lle ten medo? A que lle ten medo? Por que non convoca este pleno nun horario de máxima audiencia como sería o normal? Acaso non lle parece importante que a veciñanza coñeza cal é o estado do Concello? A que lle ten medo vostede? Está claro por que estamos aquí ás 8 da mañá. Está claro. Porque o PP e os seus socios queren dificultar que a veciñanza poida facer efectivo o seu dereito á participación política, queren evitar que as veciñas e veciños poidan seguir a sesión en directo dende as súas casas, pero, sobre todo, tamén para evitar que asistan a este salón de plenos os colectivos damnificados pola súa acción política, como vimos nos pasados plenos cando acudiu, pois, por exemplo, a comunidade atlética, os colexios de Ponteareas, a plataforma en defensa da sanidade pública ou as traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar, dándonos unha lección de dignidade, mobilizándose en contra das políticas do Partido Popular. E, polo tanto, a convocatoria deste pleno é unha nova mostra da súa deriva antidemocrática, da deriva antidemocrática na que están instaurados e instauradas, porque xa nin disimulan a hora de aplicar as artimañas máis rancias e caducas e máis propias dunha ditadura como a que neste Concello durante moitos anos se viviu. E, en realidade, non nos sorprende. A alcaldesa e o tenente da alcaldesa son os mesmos que acompañaban políticamente ao alcalde daquele momento franquista, Pepe Castro, e que agora pois teñen o poder como dignos herdeiros do máis rancio franquismo ponteareán. Pero máis alá diso, nos deixámoslle claro que non nos van calar. Levan todo o mandato intentan amordazar o BNG pois modificando o regulamento, negándonos acceso á información a que temos dereito para evitar que poidamos destapar moitos dos seus chanchullos, incluso realizando indicacións por escrito a funcionarios deste Concello pedíndolle que modifiquen as bases para evitar en todo o posible que as cousas veñan a pleno. Hasta ese punto chegaron vostedes, pero eu insisto, non nos van a calar porque cada un dos seus ataques danos máis alento para denunciar
as súas desfeitas e máis forza tamén para dar a coñecer cal é a alternativa política que representa o BNG, porque a veciñanza ten dereito a coñecer cal é a situación que ten este Concello e a que se debatan as alternativas políticas ao goberno local e a que se trasladen as súas necesidades e inquedanzas. E para iso estamos nós hoxe aquí, para demostrar que vostedes gobernan coa mentira e a propaganda por bandeira, porque iso a democracia non lles dá resultados electorais e non lles dá tanto beneficio como a propaganda. E veremos tamén como detrás desa propaganda o que realmente hai é un goberno pois que, francamente, vive de rendas. Recollen os froitos que deu a xestión do goberno anterior liderado polo BNG. Hoxe, neste debate sobre o estado do Concello, cando se van a cumprir xa 2 anos dende que a señora Nava Castro está á fronte do goberno, podían vir darnos explicacións, por exemplo, do estado no que debera atoparse a instalación do saneamento no rural de Ponteareas, porque así o asegurou a alcaldesa en campaña cando nos dicía Nava Castro se compromete a completar en 2 años el saneamento de Ponteareas. Quedanlle 2 meses para chegar á data que vostede sinalou e a realidade é que non construíron ningún só metro de saneamento. Só era propaganda. Estamos habituados, por desgracia, e agora que chega esa data e que se evidencia a mentira aínda por enriba, continúan coa propaganda e vostedes pois o que venden é fume, fan un paripé a toda velocidade licitando un novo ciclo da auga que xa fora licitado polo BNG e o que fan vostedes é ocultar algo que creo que é importante que a veciñanza o saiba. O que vai facer o Partido Popular e os seus socios é encher o rural de Ponteareas de mini depuradoras. Non é un saneamento común. Falamos de proxectos que van encher o rural de Ponteareas de mini depuradoras, esas que tanto denostaban e que tanto criticaban. E non será porque non poidan facer outra cousa. Poden, pero non queren. Porque hai que lembrar, xa se dixo aquí, cando vostedes entraron neste goberno, atopáronse xestionado un investimento de 14 millóns de euros na ampliación da depuradora da Moscadeira grazas a ese convenio que permitiu iniciar no 2023 o maior investimento da historia de Ponteareas nun equipamento municipal. Tiñamos claro que esa obra lograda polo BNG no goberno era imprescindible para solucionar os 2 problemas principais de Ponteareas, a contaminación por unha banda do río Tea e a falta de saneamento no rural. Señora Castro, vostede atopou todo en marcha, só tiñan que chegar e poñerse a traballar para que dunha vez por todas tuviéramos saneamento. Non agarden máis, quédanlle 2 meses para cumprir a súa promesa. Sabemos que non a vai a cumprir, pero non desfallezca. Siga vostede traballando porque sería moi triste que tendo todo en marcha, tendo un investimento histórico como é a ampliación da nova depuradora, vostedes seguisen nesa dinámica de non construir ningún só metro de saneamento. Pero iso sí, propaganda non falta. Vostedes presumiron aquí hoxe, unha vez máis, como levan facendo todo este mandato, propaganda máis propaganda, hoxe falaron de novo de investimentos en infraestructuras. Hai que ter ben pouca vergoña política porque a realidade é que é máis do mesmo. Propaganda e vivir de rendas do traballo doutros. Aquí hoxe falounos de equipamentos, como a nova escola infantil, como a nova ludoteca. A realidade é que se vostedes hoxe poden estar facendo propaganda destes investimentos é grazas á aprobación do Plan Urbanístico, do Plan Xeral de Ordenación Municipal en vigor dende o ano 2021, grazas á xestión responsable e eficaz do Bloque Nacionalista Galego. Todas e todos sabemos, é innegável que a súa aprobación abriu un futuro cheo de oportunidades para Ponteareas, xa se comezan a facer realidade e, claro, hai cousas evidentes. É evidente que o Plan Xeral activa a economía, que xera emprego, que pon fin á inseguridade xurídica de moitos comercios, de moitas industrias e tamén que garante a continuidade dos postos de traballo do persoal empregado da superficie comercial de Angoares, que se non fose por esta aprobación, tería que derrubarse a causa da licencia outorgada ilegalmente no ano 2002 polo goberno xa daquela de Nava Castro e Juan Carlos González Carrera. Como dicía Castelao, os 2 de sempre. Porque, por moito que queiran branquear, son os 2 de sempre, os que formaron parte dos sucesivos gobernos da dereita durante décadas e que con distintos cambios de siglas, segundo a connivencia, foron os culpables do desastre urbanístico de Ponteareas. E por si fose pouco, con toda esa desfeita que fixeron dende o goberno, unha vez que o BNG chegou ao goberno e puxo orde e aprobou un plan urbanístico que rematase con ese caos que vostedes crearon para contar por fin cun urbanismo ordenado, o señor González Carrera decidiu ir contra o plan, acudindo á xustiza
acompañado con promotores inmobiliarios, coa intención de destruir o documento aprobado polo BNG e que é trascendental para o futuro de Ponteareas. É dicir, os causantes do caos urbanístico de Ponteareas pretendían continuar prexudicando os intereses xerais para salvaguardar os beneficios duns poucos amigotes. Afortunadamente, como era de esperar, a Xunta desautorizouno, rexeitou os seus recursos, avalou o plan urbanístico, deixando claro que o señor González Carrera mentiu e tentou enganar a veciñanza culpando ao BNG. Porque nisto se basea a acción política da dereita. Na mentira, na falsidade, na manipulación, no engano á veciñanza. Miren, unha das infraestructuras que se poderá crear e na que vostede falou grazas ao plan urbanístico é a nova escola infantil. Unha infraestructura, por certo, coa que o PP leva dende 2010 facendo o que mellor sabe, propaganda. Naquela altura, Xunta e Concello asinaron un convenio no que se comprometían a rematar a obra en 2013, nunca máis se soubo daquilo. Casualmente, agora que está aprobado o plan urbanístico, parece que por fin vai ser realidade. Igual ten algo que ver o plan urbanístico. Iso sí, cun proxecto distinto ao que presentaron naquel momento e debo telo por aquí. Miren, aquí vostedes dicían que se iba a estar en marcha no ano 2013, no curso 2013-2014 e vostedes presentaron naquel momento pois un proxecto. Contratou no 2011 un proxecto, fixeron propaganda electoral cos cartos de todas e todas e no 2023, cando volven vostedes a estar no goberno, tiran o lixo ese diñeiro e di que xa teñen outro proxecto que pagaremos todas e todos doutra arquitecta. Doutra arquitecta, vamos a deixalo aí porque os vínculos que ten co Partido Popular supoñemos que son casualidade. Pero en último caso, hai outro detalle curioso, non? O PP agora anuncia un investimento da Xunta e dixo aquí ademais a alcaldesa porque a escola infantil estaba obsoleta. É curioso porque hai 2 anos, cando se falaba desta cuestión da escola infantil, a Conselleira de Política Social do Partido Popular dixo literalmente que non financiaban a nova escola porque non hai unha demanda suficiente para a nova escola infantil. Que curioso. Entón, se non hai unha demanda suficiente, para que construen? Propaganda, quizáis. Ou díganos, se hai demanda, díganos, entón, cantas crianzas quedaron sen praza nestes anos? Vostedes non lo poderán aclarar. E miren, entrando un pouquiño tamén en outras cuestións, en outras áreas que aquí se falaban, non? E que se fala como pois, que hai unha xestión fantástica, claro, falan de que melloraron as canles de comunicación. Así é como disfrazan a propaganda. Mejoramos los canales de comunicación. Propaganda, chamas. Non é mellorar os canales de comunicación. As canles de comunicación son outra cousa, a participación é outra cousa. Iso é propaganda, porque para iso teñen a súa empresa de man, a empresa de man da señora Nava Castro, que continuou no Concello os mesmos chanchullos que puxo en práctica en turismo da Xunta, a empresa de comunicación a que se lle adxudicaron a dedo entre 2018 e 2023 un total de 66 contratos por valor de casi 1 millón de euros. E falamos da empresa dos espazos para que, segundo os medios de comunicación, traballou, ademais, un familiar da alcaldesa. Tanto apostan vostedes pola propaganda que xa se saltaron o xogo. Incluso intentaron facernos creer a todas as veciñas e veciños que a suba de impostos era algo positivo. Claro, a suba de impostos, claro que pode ser positivo, os impostos, por suposto, son positivos, os servizos públicos teñen que financiarse cos impostos que paga a veciñanza, agora sí, o que non pode ser é que a veciñanza pague unha suba de impostos para pagar os caprichos dun goberno que se escuda na súa propaganda continuamente. Claro, se falamos dunha suba simbólica, pois non habería problema, pero que estamos falando dun 25% de suba do IBI, dun 85% da suba do lixo, dun 300% da suba das bodas, que é certo que é algo menor, ou dun 77% da suba do imposto do ICIO. E xa adiantamos a veciñanza que non queda aquí a cousa, xa hai máis subas de impostos en marcha. En canto aos residuos, que tamén vostedes falaban, claro, dícenos precisamente, non, es que hubo un aumento de usuarios. É dicir, máis xente recicla, hai un aumento do uso do punto limpo e vostedes que lle ofrecen á veciñanza como compensación a que agora se recicle máis? Pois unha suba de impostos. É dicir, estamos mellorando, segundo a súa propaganda, na xestión do lixo e vostedes, en contraprestación, o que fan é ofrecerlle á veciñanza unha suba de impostos dun 85%. Xa sabemos, la culpa es de Pedro Sánchez. Claro, a realidade é esa, que mentre suben os impostos,
para destinar diñeiro a caprichos do goberno, a caprichos da alcaldesa, a propaganda ou a beneficiar as empresas amigas, pois teñen que acudir despois a préstamos para poder executar incluso pequenos investimentos. Falaban tamén de persoal, non? Eu simplemente lle faría ao concelleiro algunha pregunta, non? Que opina vostede desa privatización de servizos, amortizando prazas? Que opina do malestar de algunhas persoas traballadoras de distintos departamentos do Concello? Que opina vostede de que todos os coordinadores de áreas clave do Concello marchasen do Concello nestes últimos 2 anos? Ou quen é, aclare algo a veciñanza das parroquias, quen é unha persoa que anda por aí traballando en dai máis dun mes con un trator que non é empregado do Concello, pero tampouco hai ningún contrato aquí de ninguna empresa para facer ese traballo? A ver se non lo pode vostede tamén aclarar, non? En canto ao ensino, outra cuestión que vostedes falaron, a mellora dos CEIPs, miren, vostedes non é que estén mellorando os CEIPs, vostedes o que están actuando de pagafantas da Xunta. Iso é o que están facendo vostedes, porque as competencias de eficiencia enerxética, como vostede dixo, as competencias para facer obras de calado, e como hai ademais un informe da Secretaría deste Concello que así o aclara, son competencia da Xunta. Por lo tanto, vostedes o que están facendo son unha... non o digo. Vostedes o que están facendo é calar ante os seus superiores sendo mansiños para non molestar a ninguén na Xunta, cubrirlle as espaldas e despois, iso sí, pedir préstamos para pagar as necesidades da veciñanza de Ponteareas. Falaron tamén de cultura, falaron de Corpus, eu xa me queda menos un minuto, polo tanto tampouco vou entrar a falar de Corpus, podríamos ler a acta do que din as e os alfombristas, a acta da reunión que houbo despois do Corpus. Se acaso na seguinte intervención podemos entrar un pouco máis a fondo. Claro, falaba de vostede do estado das instalacións deportivas, non? Xa miramos onte como estaba o estado do campo de fútbol natural de Pardella, xa miramos como estaba. E falaba ademais vostede, señor González Carrera, de instalacións que debía estar pechadas. Creo que non falou da piscina. Vostede que creou aquela alarma social de que a piscina había que pechala porque iba a cair abaixo, e resulta que pasaron 2 anos, sigue sin arranxar, e este verán parece que tampouco vai a ir, sigue entrando a auga. Polo tanto, claro, para vostedes iso non é unha prioridade, porque vostedes, claro, a súa prioridade era un proxecto para ampliar 2 rúas e despois presentaron ese proxecto na subvención e foi tan ridículo que quedaron entre os últimos de todo o Estado español. E falábanos tamén vostede dos campos de fútbol, e como rematei o meu tempo e me gusta ser respectuoso, continuarei falando desta cuestión no seguinte punto. Nada máis de momento. Gracias. Moitas gracias, señor Buzo. Ten a palabra o señor Represa. Sí, bo día. Como portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular, vou a tratar de relatar partindo de 2 conceptos, que o primeiro é como nos atopamos a situación para despois decir o que se fixo dende fai 1 ano e 9 meses que estamos no goberno, as diferentes áreas de goberno que son asumidas polos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular. Pero antes de nada, parece que lle decir un inciso, que parece que lle molesta que o goberno a certos grupos de oposición presenta aquí a acción de goberno. E tamén agradecería, bueno, que non se interrumpise, asumindo... Señor Ucha, non vai a tratar de consumir o tempo e vou a relatar todo o que teño que relatar, pero primeiro, intervención dos grupos municipais, artigo 38. Só poderá facerse uso da palabra previa a autorización do presidente, pero vostede, como pensa que tamén é o presidente, pois nada, siga así. Despois, no suposto de que se deses intervir nun asunto varios concelleiros do mesmo grupo, como é o seu caso, repartirán o tempo. Pero vostede quere interpretar a lei, o reglamento como a vostede lle interesa, pero iso é típico de actitudes políticas comunistas que é sempre estar a beneficio dos seus. Parece que lle molesta, como acabo de dicir, bueno, se escuitan desde a casa mira, como grita o señor Ucha, volvo a insistir, a intervención dos grupos municipais, artigo 38, 1.a, só poderá facerse uso da palabra previa autorización do presidente. Aquí nunca non fala, nin de berrear, vocear, nen facer actitudes completamente antidemocráticas.
sigan gritando, xa ven a actitude que teñen, eso é o que lle interesa a vostedes o estado do Concello. O Concello que lle interesa é boicotear unha vez máis todos os plenos para intentar que non se diga nada do Goberno, que non anuncie e non explique o que está facendo. Entrando no asunto. Vamos ir por áreas. Primeira área, economía e facenda. Cal era a situación inicial que nos atopamos? Primeiro, sin orzamento aprobado, a pesar de que a señora Fernández decía que é obligatorio, pois cando chegou este goberno en este mandato non tiñamos un orzamento aprobado. Despois, tiñamos, recordo, cortes de luz, cortes de suministro de luz por impago de facturas, porque había un presuposto de 300.000 euros cando o coste real do servicio superaba os 800.000 euros. Isto é unha previsión, porque sin orzamento, como decía, sin orzamento, con cortes de luz que todos os veciños sufriron. Tamén, como recordamos no seu momento, había 97.000 euros para acabar o ano, descontando os gastos fixos, como, por suposto, pago de nóminas do persoal municipal. E había 2,8 millóns de euros de facturas pendentes de pago, que non se podía pagar porque non había liquidez nas contas bancarias. Apenas había 100.000 euros nas contas bancarias do Concello de Pontareas. E a todo isto atopámonos unha situación de pérdidas acumuladas que superaban 1,5 millón de euros. E cal é a situación actual na área de economía e facenda? Pois orzamentos aprobados en tempo e forma en cada un dos anos de goberno deste goberno, 2024-2025, un orzamento que para este año ascende a 20,5 millóns, tamén un cambio absoluto na situación económica do Concello, conseguindo unha situación de equilibrio económico, como así se desprende das últimas contas presentadas, con un período medio de pago a proveedores que cumple coa legalidade e o último sitúase en menos de 30 días. E son datos obxectivos que todo o mundo pode consultar. Tamén cumplimos os indicadores de estabilidade orzamentaria e límite de endebedamento a longo prazo. Na área de urbanismo e vivenda, a situación actual: un pexón aprobado no ano 2021, pero completamente sin desenvolver. Chegamos aquí e o desenvolvemento dese plan xeral era cero. Un plan xeral que foi aprobado sin un só metro cuadrado de chan industrial, cuestión que para o anterior goberno era condición sine qua non, pero non sei por qué aprobouse sin un metro cuadrado de chan industrial. E despois tamén unha xestión absolutamente desastrosa e catastrófica dos fondos europeos EDUSI. Os fondos europeos EDUSI, que concederon unha subvención de 5 millóns de euros, unha subvención directa, pero que o 75% dos proxectos ao chegar este goberno en xuño estaban sin terminar. O 75% dos proxectos estaban sin terminar. Proxectos que tuveron para realizados desde o ano 2016, é dicir, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023. Pois este goberno chegou en xuño de 2023 hasta decembro de 2023 e conseguiu salvar a cifra millonaria de fondos europeos, cunha xustificación e uns ingresos que superaron o 95% de todo executado. Porque recordo que apenas había 100.000 euros de fondos europeos na conta do banco, desta subvención concedida. Por qué? Porque non se cobrou, porque estaba sin executar e sin justificar. E iso é o que nos atopamos. 5 millóns sin executar nin justificar. Chegamos aquí, executaron, justificáronse e ingresáronse. Que fixeron vostedes desde o ano 2016? Non, vai a pedir explicacións en 6 meses de goberno que vostedes non fixeron en máis de 6 anos, non? Claro, é todo moi coherente. Ves pedirlle explicacións ao goberno en 6 anos o que non fixeron vostedes en 6 meses o que non fixeron en 6 anos, non? É moi coherente, claro, non lle gusta falar disto de ADUSI. Ademais, do sobrecoste que tivo por unha mala xestión económica e de seguimento dos proxectos. Un sobrecoste que superou os 3 millóns de euros de sobrecoste. Os 3 millóns de euros. Non, como pagan os veciños, non pagan vostedes, si, dicen, guau. Si. Ben, pois que fixemos na área de urbanismo e vivenda? Elaboración do plan parcial da Lomba para dotar a Pontareas de solo industrial que vostedes negaron na aprobación do plan xeral. Un plan parcial da Lomba que está en tramitación e virá próximamente a sede plenaria. Tamén, como decía, conseguimos salvar os fondos europeos. Tamén elaboramos a estrategia Pontareas 2030, que aquí está, por lo que solicitaremos fondos europeos por importe de 15 millóns de euros, o dobre que o que vostedes solicitaron. Tamén poremos en marcha unha política
real de vivenda, de forma transversal coa área de servicios sociais. Neste ano 2025 habilitouse por primeira vez unha liña das axudas de promoción a vivenda en alugueiro na nosa vila. Tamén convocamos as primeiras axudas de rehabilitación das vivendas situadas no casco histórico de Pontarea, sendo o primeiro concello de Galicia en publicar este tipo de axudas a nivel barrio. Actualmente xa se tramitaron 22 axudas. Tamén se solicitou o estado de transferencia do tramo urbano da Nacional 120, co objetivo de facilitar a rehabilitación de vivendas situadas ao carón da Nacional. Tamén se reformulou, como diximos no anterior pleno, o proxecto de humanización das rúas da contorna do concello. E, por último, o penúltimo, mellor dito, aprobamos en pleno a solicitude de declaración do casco urbano de Pontareas como área resurbe para que a Xunta de Galicia participe directamente na revitalización do casco urbano mediante accións de rehabilitación, renovación e dotación de vivenda pública. Actualmente está pendente de resolver por parte da Xunta de Galicia. En canto ao plan xeral e a súa aplicación na parroquia de Xinzo, señora Fernández, o que fixeron vostedes foi aprobar un plan xeral sin informar aos veciños do que se lle viña encima, cunhas cargas que eses veciños pensaban, moi coherentemente, que alguén lle iba a comprar as súas parcelas, e resulta que non, que o que teñen que facer é por o diñeiro. Por diñeiro. O sea, si quítanlle a súa propiedade e ainda por riba teñen que por diñeiro encima. Iso que vostedes non explicaron, Iso que vostedes non explicaron, Iso que vostedes non explicaron. E os veciños están cansos de decir, pero preguntar, que me meteu a min neste lío? Que me meteu neste lío? E sabes cal é a resposta? Calada. Acalada. Espero que vostede lle aclarara e digara, sí, fomos nós, o goberno anterior municipal, o que lle metemos aos veciños nesta situación que, ademais de quitarlle a finca, teñen que poñer diñeiro do seu bolsillo. E vostedes van a quedar sin ningún tipo de propiedade, porque é dotación pública. Vale? Entón, iso é que agradezo e solicito que explique aos veciños. Quen lle meteu nesa situación urbanística? Quen lle meteu nesa situación sen ter información? Iso que teñen que explicar. E de ser de decir mentiras. Que o que son é decir mentiras, porque é unha auténtica mentirosa, señora Fernández. Unha auténtica mentirosa. Ben. Eso no se lo consiento. Insultos no, Yo no le falto el respeto. Señora Fernández, disculpe, retire la palabra. Retiro a palabra, pero tamén vostede retire que me chamou mentiroso. Que fon ali a mentir. No, que va. Bueno, da igual, ten amnesia. Área de medio ambiente. A situación inicial é que nos atopamos con unha contorna de todo o río Tea nun estado total de abandono, así como tamén as áreas recreativas da Freixa, a Moscadeira ou a praia da Ponte das Partidas. Tamén falla dun sistema sistemático de control e seguimento da calidade das augas e tamén, por suposto, unha ausencia dunha política de xestión de colonias felinas que ocasionou un conflicto coas entidades sociais da vila que se dedican a esta cuestión. Isto como nos atopamos a situación, un conflicto na xestión das colonias felinas, sen unha política clara, sen ningún plan estratégico e sen accións a acometer dunha maneira lóxica e coherente e planificadas. E despois, por suposto, a senda e o regato da venda completamente abandonados e intransitables. Que se fixo? Dende hai ano e 9 meses? Pois, somos o primeiro concello galego de máis de 20.000 habitantes que conta e aprobou a súa estrategia de infraestructura verde, que aquí poden ver, por moito que lle moleste, está aprobada, isto que vai o que está marcando a folla de ruta a seguir para a mellora dos espacios verdes do noso municipio. Tamén fixemos unha reforma e posto en funcionamento dos novos chiringuitos da Freixa. Tamén acadamos financiamento da Diputación de Pontevedra para a reparación integral de toda a senda do Tea que se acometerá neste ano 2025. Tamén, por primeira vez, estableceuse unha organización sistematizada para avaliar e mellorar o control da auga, dando resultados moi positivos e que permitiron que por primeira vez a calidade da auga na zona da Freixa mellorase con respecto aos últimos anos. Como dicía, aprobamos un plan de xestión de colonias felinas que está permitindo diminuir os problemas asociados á superpoblación destes animais. E conseguimos a limpieza e rehabilitación integral da senda e de toda a contorna do regato da venda. Queda pendente a limpieza do propio regato que se acometerá previsiblemente neste ano 2025. Na área de emprego, pois mire, había unha ausencia total
como nos atopamos esta área? Pois cunha ausencia total de regulamento que permitiste a posta en funcionamento do Centro de Emprendemento e Dinamización Empresarial, o CEDEP, é dicir, atopámonos un edificio sen ningún tipo de normativa ni ningún tipo de organización que permitise o seu funcionamento. E tamén unha ausencia de políticas reais de promoción de emprendemento e inserción laboral para calquera franxa de idade. E que se fixo? Unha aposta polo emprego sin precedentes neste Concello, con exemplos como a inauguración e posta en funcionamento da Residencia de Artistas a Artistea, con un servizo municipal que favorece o intercambio cultural, fomenta a innovación e apoia a investigación e desenvolvemento de novos traballos para persoas emprendedoras e talentosas. Tamén a aprobación das ordenanzas necesarias para a posta en marcha do Centro de Emprendemento, no que actualmente se ocupan espazos diferentes empresas de recente creación. Tamén a creación dunha aula de capacitación digital e traslado da aula CEMIT ao CEDET, como centro neurálxico de emprendemento e da innovación tecnolóxica en Ponteareas. Tamén a implantación de obradoiros juvenís que permitan aumentar a inserción laboral de veciños con idades que non superen os 30 anos. Tamén a posta en marcha ata o momento de 2 programas integrados de emprego, cun investimento que supera medio millón de euros e que conseguiu unha inserción laboral de máis da mitad dos participantes. Tamén a implantación de programas de xuventude mentoring dirixidos especificamente a promover a empregabilidade das persoas mozas da nosa vila, e tamén continuamos coa realización periódica de obradoiros de emprego e tamén reforzamos, por suposto, o servicio de inserción laboral do Concello de Ponteareas coa contratación dunha segunda orientadora laboral. Na área de xuventude e voluntariado, como nos atopamos esa área, a área de xuventude e voluntariado? Pois atopámonos cunha ausencia total de proxectos estables dirixidos á mocidade e ao voluntariado, unha falta de espacio específico para desenvolver tamén as actividades do Departamento e a desaparición e de desmantelamento por completo da Oficina Municipal de Información Xuvenil, OMIX. Como estamos agora mesmo? Pois, habilitamos un espacio específico para o desenvolvemento de actividades do Departamento de Xuventude e Voluntariado situado na entrada do mercado municipal. Creamos o concurso Talento Xove para a promoción das iniciativas xuvenís da mocidade da vila, cun gran éxito de participación neste ano 2025, que esperamos superar as 300 inscripcións e os beneficios, unha participación indirecta de máis de 2.000 personas. Tamén creamos o grupo de participación xuvenil Conecta Xoven, a través do cal as persoas mozas poden transmitir directamente ao concelleiro as súas inquedanzas e propostas. Tamén pomos en marcha o programa específico de voluntariado interxeracional. Tamén recuperamos, por suposto, como non podría ser de outra forma, a Oficina Municipal de Información Xuvenil, completamente desmantelada a nosa chegada ao goberno, que actualmente está situada na entrada da Biblioteca Municipal. E todo isto foi gracias a un incremento orzamentario nesta área de goberno de xuventude e voluntariado que supera o 500%. Nas áreas de residencia maiores, escola infantil e ludoteca, como nos atopamos a situación? Bueno, veo que se me rematou o tempo, entón continuo na seguinte intervención. Moitas gracias, señor Fernández Represas. Por suposto, vostede é o portavoz e o voceiro do grupo mixto, pero é un grupo. Según o artigo 38.2, o grupo reparte os tempos en caso de intervir as dúas persoas e así o recolle. Entón, señor Ucha, tivo ese tempo, agora non sei se o señor Freitas vai a querer intervir, pero ten entón un minuto do anterior por riba da quenda deste caso. A secretaria intervén, si doulle... Si, pois vai intervirse. Xa reproduciu anteriormente o concelleiro con respecto ao debate do Estado do Concello, xa non o vai a volver a reproducir esta secretaria. Non obstante, sí que penso que sería interesante lembrar outro dos artigos do RON respecto ao asunto
esclarecer que é o artigo 7.2 do texto. Este artigo di: o grupo mixto poderá establecer unha quenda rotativa para o desempeño da función de voceiro, voceira, ou ben distribuir entre os seus ou as súas componentes o tempo que lle corresponda ao grupo. Co cal é unha decisión do propio grupo mixto determinar quen é a persoa que vai intervir, de forma que se poida establecer esa quenda rotativa que exerza como voceiro en función da decisión do propio grupo o que o grupo considera, a persoa que o grupo considere, ou senón o que poden decidir os integrantes do propio grupo é distribuir ese tempo. En este caso, pois obviamente, como existe un turno para o grupo mixto, pois é o propio grupo que ten que decidir como se vai tratar a distribución dos tempos e quen vai intervir. Moitas gracias. Entón, señor Freitas vai intervir nesta ocasión? Bueno, pois despois se suma ao resto do que lle corresponde, señor Ucha. No, aquí non vai interpretacións. Pero que conclúa a secretaria, a secretaria, é que en todo caso usted non, porque se ese non usted. Acaba de decir a secretaria. A mí o señor Freitas pediu unha palabra. Pediu unha palabra e forma parte do grupo mixto. Si entre vostedes non falan, bueno, nada. Solo de voceiros, fala tamén de persoas integrantes do grupo mixto que... Ai, por Dios, señor Ucha, vamos a ver, ten a palabra de 10 minutos máis un minuto da vez anterior. E señor Freitas vai a intervir? Sí, pero es que aquí estamos a falar de tempos e o señor Ucha, como quere intervir, ten que falar. Vai intervir? Vostede? No, vale, pois ten o tempo de 11 minutos. Claro, que a alcaldesa molestalle que exista. Xa non lle molesta. Pois parece que sí. Quen o diría que non lle molesta, non? Porque que lle importaba a vostede deixarme 7 minutos na anterior intervención. A secretaria acaba de decirlo claro, que é o grupo mixto quen ten que organizarse. O acaba de decir bastante claro. Claro, entón, a partir de agora, pois antes dos plenos, eu contactarei co concelleiro Domingos Freitas antes dos plenos e veremos en que puntos intervimos os dous, en que puntos só interven el e en que puntos só interveño eu, porque é a forma correcta. Entonces, bueno, a alcaldesa dice que non lle molesta, pero que o diría, non? Eu lle pido aos grupos da oposición sí que lle pediría un pouco de solidariedade, porque, bueno, isto nos pasa hoxe a nós, pero mañá vos pode pasar a vos, e vos pasa noutros foros, cando sodes minoría, e esta organización política sempre ten claro que as minorías teñen que ter voz, porque é importante, é interesante a democracia, ainda que lle estorba esta xente. Eu vou por partes, polas diferentes intervencións, ao bloque, benvidas a trincheira, de verdade, porque esta trincheira é moito máis forte co Bloque Nacionalista Galego, esa trincheira dos servizos públicos, esa trincheira da municipalización e esa trincheira da reivindicación social, o que sí, que cando volvades a estar no goberno, si volvedes a estar, que vos acordedes, por favor, de que a dereita se lle para con dereitos desas institucións, e eu non frivolizaría coas dictaduras. Sí que creo que isto é unha labor que habería que facer, porque este goberno é bastante represor, evidentemente, pero non unha dictadura. Por sorte estamos moi lonxe de estar nunha dictadura e ojalá non se volva a repetir, porque esta organización política, a pesar de que nos poidan ir dicindo por aí, a historia que coloca cada quen no seu lugar. E a loita contra a dictadura é o que caracteriza esta organización política, especialmente a Izquierda Unida, que forma parte desta organización política, que sempre estivemos na trincheira da paz. E seguimos estando, curiosamente agora, cando hai que estar, el no a la guerra. E decimos tamén as compañeras do PSOE, no a guerra, no ao rearme, e non a esas posturas bélicas. Non sempre vamos a estar aí. A diferencia entre a dereita reaccionaria e esta organización política que nós jamás faríamos con vos o que vos fixestes con nós. Jamás. Jamás poríamos os vosos nomes nunha lista negra.
Jamás deixaríamos aos vosos mortos enterrados nas cunetas. Jamás faríamos eso. Jamás. Nunca o fixemos e nunca o vamos a facer. Compañeiros da nosa organización política estiveron nunha lista negra do pai da actual alcaldesa. E non é porque sea pai da actual alcaldesa, sino porque iba na lista electoral do Partido Popular. Nos jamás faremos eso con vos. Te deo por seguro. Nos creemos na paz. Nos creemos na democracia e nos creemos nos diálogos desde as ideas. Así que menos frivolizar con este tema e máis consecuencia co tema. Cal é o problema, Francisco Josús, de que teñamos ideas divergentes? Cal é o problema da palabra comunista? Cal é o problema da palabra socialista? Cal é o problema da palabra nacionalista? Cal é o problema, Francisco Jesús? Quizáis habría que facer esa reflexión. Pero repito, quedadvos con esta frase: jamás faríamos con vos o que vos fixestes e facedes con nós. Jamás votaríamos en contra dunha lei de memoria democrática. Jamás. Jamás. E creo que sempre o demostramos. A CIP, que dice que este goberno está onde ten que estar. Bueno, eu discrepo, Juan Carlos. Eu discrepo. Vostede creo que mezcla o goberno co partido. Creo que ten que darlle unha volta ante eso. Vostede, cando estaba nesta posición, dixo que tiña que haber espacios para os grupos da oposición nesta Casa do Concello. E agora non os hai. Vostede, cando estaba nesta oposición, decía que iba a contar coa oposición se algún día gobernaba, e non conta coa oposición. A vostede e a nos diferencian moitas ideas. Pero creo que polo menos, poderías facilitar que esta organización política pudera facer o seu traballo nas mellores das súas condicións, e non o está facendo. E cando estaba aquí, o reivindicaba. Era unha das cousas que máis reivindicaba, e nós estábamos de acordo. Entonces, bueno, está onde ten que estar, entre comillas. O que sí que vos digo, se algún día Ponteareas en Común entra nun goberno, semanalmente ou quincenalmente vai haber unha reunión cos grupos da oposición para rendir contas. E semanalmente ou quincenalmente os grupos da oposición poderán intervir todo o que precisen. Todo o que precisen. Ese é o noso compromiso pola participación. Jamás vamos a deslegitimar aos grupos da oposición. Jamás. Esteamos nas antípodas. Non insista con enlace de autovía, é perigoso. É perigoso mezclar a Nacional 120 con enlace de autovía. É perigoso porque va a desmobilizar. Son cousas diferentes. Poden estar relacionadas, pero son cousas diferentes. Na Nacional 120 estamos de acordo. Todas as forzas. No enlace de autovía, hai que ver, porque o enlace de autovía destroza un dos hábitats naturais máis importantes do noso Concello. Non se pode falar da Agenda 2030 e logo formular o que se formula. Atletismo, non vou a entrar neste tema, pero me fai gracia, que faledes de atletismo. Non engañamos a ninguén. Fago unha pregunta clara, Juan Carlos. Vai haber papeleta da CIP no 2027? A ver se me respondedes esa papeleta. O PSOE. Esta organización política está a esperar. Fixo 2 veces a solicitude desde fai meses por o acceso á información relacionada que este en mans deste Concello coa reclamación judicial que vostede fixo da mans de grandes poderes deste municipio sobre o PSOE. Eu non digo que teña que ser vostede, porque é unha persoa implicada, pero polo menos que se nos facilita a información. 2 veces fixemos a solicitude e non se nos facilitou. A día de hoxe seguimos sin acceso a esa solicitude. Tamén é dicir, só temos 2 solicitudes as que non temos acceso. Esa e unha factura. Pero curiosamente non temos solicitude. Fixémola 2 veces, fai meses xa, Ao PSOE e ao Bloque xa lle dixe o tema de que creo que cuidado con que nos amordacen, porque se nos amordazan a nós, nos poden amordazar a vos. E vamos co Partido Popular. Me fai gracia cando falan de Xinzo, que acusan o anterior goberno de que a culpa de que vayades a facer un centro de día e que os propietarios teñan o problema que teñan é do anterior goberno. Non o fagades. Parade eso, modificade o PSOE e xa está. Home, o que non podes mentir a cidadanía. Entendo que teñades moito interés en Xinzo, sodes 3 concelleiros de Xinzo que levades aí pico pala dando a brasa moito tempo e agora, claro, comervos o que vos vades a comer, claro, vos poñedes nerviosos, eu entendo. Pero, hombre, acusar de algo que vais a facer vos, o anterior goberno, eso xa como de traca. Se o anterior estaba mal, home, concelleira, vostede concelleira de urbanismo, modifico o PSOE. Cal é o problema? Modifico o PSOE, pero non faga pensar que van a pagar por culpa do resto. A débeda final canto é, Francisco, porque cada día dimos unha cifra. Ahora había 5 millóns de cartos e duxes sin justificar. Que conteste o Bloque, pero vamos. Es que, vamos. Si a subvención era casi o 100% da subvención estaba sin justificar. Logo que había un sobrecoste de 3 millóns de euros na EDUSI. Explique ese concepto, por favor.
E se acusa ao anterior goberno, que non teño que ser o que me ofenda, pero de pagar caprichos. Este goberno, de pagar caprichos. Este goberno. Madre mía, por favor. O plan parcial da LOM. Silvia, o 12 de decembro de 2023, vostede mandou unha nota aos medios de comunicación, que publicaron todos os medios de comunicación, evidentemente, porque quen paga manda, non? Fai o 12 de decembro, que decía que nun ano iba a estar o plan parcial da LOMBA en funcionamento. Levades fatal o tempo, tío. É 31 de marzo. Xa vais 3 meses consumidos. Bueno, 3 meses e medio, vamos a deixar decembro que é Navidad. 3 meses consumidos. E vostede foi dicindo por aí que iba a estar, e non está. Recoñeza vostede o erro, faga vostede autocrítica e diga que cometeu un erro cos plazos. Non pasa nada. Pero, home, non é certo. A noticia que vostede publicaba nos medios. A contorna do río Tea. Francisco Jesús, eu mirei outro día paseando por ali, non sei a onde iba, pero mira, estaba vostede moi cerca do parque que hai entre Pardellas e a Hípica. Juan Carlos seguro que sabe como está. Eso é o mantemento de parques que tedes. Miraches como está? Mirastes como está aquel parque? Cos columpios tirados no chan, coa arena toda desperdigada. Eso sí, bolsas de basura se poñen, que está moi ben, pero bueno, igual non é o prioritario. Pero mirastes como está o parque? Se algún día alguén ten un accidente, pois entonces vemos. Eu que teño un fillo de 18 meses e vou moi de vez en cando por ali. É un parque moi agradable, pero está reventado. Entón, que fagades vos da contorna da Freixa e que ademais, sabes, que vou a correr todos os días. Casi todos, ata Chan da Gándara. Dixen fai, non sei, 6 meses, Raquel, máis ou menos, o tema das pontes, que resbala a xente, nin caso. Mira algo tan básico, me dixo Raquel, así, ten razón. Nada, as pontes siguen sin a malla protectora. Sí, falamos unha vez nunha xunta de portavoces. E siguen sin malla protectora. As colinas felinas siguen sendo un desastre e as asociacións que o xestionan o dicen. Dotade de recursos, igual que dotou Porriño, para a xestión das colinas felinas. De verdade, se vos preocupa as colinas felinas, porque o paripé e a propaganda está moi ben, pero se verdadeiramente os preocupa, dotade un plan serio e real coas colinas felinas, que non fagades demagogia con este tema, que é importante, que os animais son moi importantes. O regato da venda, a ver como acaba do regato da venda. Eu tamén mireino por ali unha vez con Mingos, os dous, discutindo polo regato da venda. Si, eu iba detrás e o mirei. Que pasou no regato da venda, Mingos? Mingos está asustado con ese tema, porque igual meteu o tractor onde non debía, sabes? Igual hai unha ilegalidade aí. Pasa que sempre estamos rozando aí. Pero o do regato da venda é moi heavy, que o regato da venda non é un tema menor, que parece que o regato da venda é un regatucho que pasa por aí. Non, o regato da venda é un regato moi importante. E o respeto á hidrografía é moi importante. Claro, vos facedes esas cosas pa diante e logo a ver que pasa. A ver que pasa. Pero xa dictaminará a xustiza. Que pasou aí? Que tal funciona o centro de emprendemento? Danos resultados, por favor. Porque tamén sería interesante. E o centro cívico, pagando favores co centro cívico. Que estás facendo co centro cívico? A quen lle estades pagando o favor? A quen lle estades pagando o favor co centro cívico? A mí me entra sempre moita curiosidade por eso. Eu teño as miñas intuicións. Onde está o MIS de Ponteareas? Talento Xove é un programa que... Cristian, Talento Xove é un programa que fixestes vos? Talento Xove é un programa que existía nas xuntas de fai anos. No que va. Non existía na xunta. Sí, Talento Xove é un programa que leva existindo en xuventude un montón de tempo. Resumo xa, acabo. 30 segundos, xa que me roubaches 8, déxame acabar. A vosa política se resume con dúas palabras que son moi preocupantes. Xa o decía Son da Rúa, caciqueo e postureo. Ese é como se resume. Propaganda e caciqueo. Individualizar as loitas para poder caciquear. Porque caciquear é eso, individualizar as loitas. Cando aquí ven un colectivo e ao día seguinte a alcaldesa chama a unha persoa individualmente dese colectivo para ter unha reunión con ela, eso é caciqueo. Para materializar as cousas. Esa diferencia. Vale? Pouco máis. E nada, pois non entendades medo a democracia, que a democracia é interesante, bonita e incluso divertida, amigos. Incluso divertida. Ten a palabra a señora Fernández. Gracias. Ben, en primeiro lugar, señor Francisco Jesús, en canto ao orzamento, xa o temos explicado varias veces neste pleno, no ano das eleccións non se fixo orzamento para que fose o goberno que ia entrar no Concello o que poidese distribuir os gastos.
Ten un exemplo moi claro en Porriño, que é dos seus, aquí ao lado. O primeiro que fixo foi aprobar o orzamento en canto tomou posesión. Bueno, pois esa é a forma de xestionar. En canto aos fondos EDUSI, eu só lle digo unha cousa. Se vostede di que en 6 meses vostedes xestionaron os 5 millóns de euros, eu lle digo que eso ningún rapaz o cree. Nada máis. E a xestión dos fondos EDUSI, eu só teño unha cousa que decir. Centro Cívico e Artistea. Eso é o que fixeron vostedes cos fondos EDUSIs. Cambiar o uso do que estaba previsto mediante un procedemento de participación. Eso é o que fan vostedes. En canto á elaboración do plan parcial da Lomba está dende novembro de 2023. No expediente último que hai é novembro de 2023. Se vai vir a pleno, benvido sexa, que sin tempo non era. En canto aos fondos 2030, señor Francisco Jesús, di vostede, é que nos imos a optar a máis cartos que vostedes, imos a pedir máis cartos. Home, vostedes van a pedir o que os fondos lle permiten pedir, igual que nos pedimos o que os fondos nos permitía pedir, sin máis. En canto ao señor Carrera, mire, se estiveran encantados de rendir contas, non farían este pleno ás 8 da mañá. Bueno, das diversas cuestións que mencionou vostede, gustaríame matizar algunhas. A policía di vostede que ten a prioridade de estar nos eventos. Home, para min é un xeito bastante lamentable de degradar a labor policial. Non se limita aos eventos. En canto á prioridade da Nacional 120, só lle teño que decir que lle pregunte á alcaldesa o que falou na subdelegación de goberno. Nada máis. En canto á cultura, di vostede que chegan as 24 parroquias. Home, se 12 actividades chegan para todas as parroquias, pois xa me dirá vostede. Presume tamén da reunión das traídas de augas que tivo lugar este pasado fin de semana. Bueno, explíqueme vostede para que se fixo, se era para vender a empresa que se adica a xestionar traídas de augas. Por último, decir que vostede alardea, aquí novamente no pleno o recoñece, que vostede se presentou coa intención de abrir o tráfico, de pasar o tráfico, pero vostedes acaban de aprobar no pasado pleno un proxecto de humanización do contorno do Concello. E no obxecto do proxecto di solicitud das autorizacións necesarias para a recuperación da mobilidade e de espacios públicos para os peóns. Entón, eu non sei cando di vostede a verdade, se contenta a uns, se intenta contentar a outros. A verdade é que descoñezo esta política que están a plantexar. En canto aos servicios sociais, que quedoume antes en mencionar polo tempo, gustaríame así decir que acaban de adxudicar vostedes un contrato que o que vai facer é precarizar o servizo das mulleres, que son as que prestan este servicio. En canto a deportes, falan vostedes de incrementar a partida, pero o certo é que deixaron máis de 30.000 euros sin adxudicar. E sobre a pista de atletismo, eu creo que quedou bastante claro en anteriores plenos que isto é un capricho, é un empeño seu que vai en contra de toda a comunidade atlética que temos neste concello. Pouco máis hai que decir. Ao final, vostedes fan gala de que poñen en marcha a escola infantil, novo centro de saúde, centro de emprendemento. Bueno, pois todo isto foi gracias ao goberno progresista anterior. O que máis chama a atención é que presumen vostedes dunha administración transparente. Home, o que sucedeu neste pleno co compañeiro de Pontarense en Común ten moi pouco de transparente, bastante lamentable, e inda por riba que se intente que
os outros compañeiros da oposición pisen ao compañeiro que está intentando nada máis e nada menos que falar, simplemente falar. Que creo que para iso estamos aquí, para poder expresar as nosas ideas, discrepar, chegar a acordos cando sexa necesario. Pero foi lamentable. Por suposto, ten todo o apoio do Partido Socialista porque entendemos que estas cousas hai que falalas antes. Para iso temos xuntas de portavoces, se poden convocar en calqueira momento, incluso antes de empezar o pleno se poden falar, que creo que falando todos é entendible e podemos chegar a acordos. A verdade é que transparencia hai moi pouca cando este grupo ten pendente máis de 10 solicitudes de acceso a expedientes sen atender. Tamén temos que recoñecer que a área de Facenda é a que responde inmediatamente ás solicitudes que se fan. Non se respostan as solicitudes que fai a xente por rexistro, non se dá resposta a nada disto, pero presumen vostedes de administración transparente. Convocan un pleno ás 8 da mañán e a motivación que dan para convocar este pleno ás 8 da mañán é que teñen vostede maioría e poden facelo. Ese é o seu espírito de transparencia. Iso é o que entenden vostedes por unha administración transparente. En canto ao tema de personal, que a min me preocupa bastante porque como empleada pública me preocupa, insisto en que é preciso que se senten co persoal e que se valore o persoal e se trate ao persoal como se merece. Vostedes intentan desfacerse dos técnicos, non lle interesa xente capacitada, o que lle interesan é que podan vostedes manexar aos traballadores ao seu antoxo. En definitiva, son vostedes unha auténtica ferramenta de colocar empresas amigas e o único que fan vostedes é propaganda, fotos, sorrisas e postureo. Nada máis. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor González Carrera. Sí, gracias. Continuando na línea de intervención anterior, que non rematen coas áreas delegadas que ten este grupo municipal, gustaríame continuar con tema de iluminación pública, porque aquí creo que sí, como ben se me dixo antes, si hai que reconocer errores, pois tamén todos os que estamos aquí, si somos sensatos e aplicamos o mesmo conto para cada un, tamén teñen que pedir, desde logo, disculpas ou decir que non se fixeron as cousas como eles contaban que se fixeran. En iluminación pública, en alumbrado público, encontrámonos con un servicio semi-privatizado, unha empresa que viña a facer traballos e non se sabía como, unha empresa que non había que na controlara cando colocaba os mecanismos, os diferenciales, os térmicos, etcétera, etcétera. Non había control. Esa é a realidade. É que nos encontramos con unha situación de que hasta moitos cuadros eléctricos que traballaban con telegestión, non se sabía que nos manejaban. Esa é a realidade. Fixose un traballo minucioso, apostouse novamente por persoal municipal, contratouse un novo oficial de primeira de electricista e púsose en marcha algo que entendíamos que era máis que necesario. Que un concello como Pontareas, onde temos máis de 500 kilómetros de viais públicos, onde temos iluminación pública, unha red moi ampliada, encontrábanos de que tan pronto viñan a chover un pouquiño, a maioría dos cuadros saltaban. E por que saltaban? Porque cando o goberno anterior acudiu a esa axuda do Estado para cambiar as luminarias, que me parece perfecto, só pensou na foto. E pensou na foto de hemos cambiado as luminarias, pero resulta que non cambiaron o cableado. Entón, o cableado, 5, 10, 15, 25, 30, 40 anos que tendrá algúns, o receta negra chamado así, está corteado. A luminaria LEF é moito máis delicada e resulta que tan pronto
detecta a humedad, saltan. E non hai maneira. Hemos tido que sufrir o corte de un cuadro eléctrico pola compañía suministradora porque había unha derivación que facía daño nas viviendas dos veciños e queimaba os electrodomésticos. Iso é unha realidade. Iso non o inventamos nós. Iso é que vostedes entendían de que lo vaya llevando aquel, e esa situación. Hemos millorado. Temos unha cuadrilla propia do Concello. Estamos cambiando os tramos de cableado. Estamos dando resposta aos veciños. Os veciños entenden o que está pasando. E ao mesmo tempo se dan conta de que non é só a luminaria, hai que cambiar todo. Temos moitos cuadros que non pasaban ao CT, Organismo de Control Técnico. Tiñamos problemas para recibir os fondos da Administración do Estado porque non se justificaban as OCTs, eran negativas. Esa é a realidade que nos encontramos. Hemos millorado, seguimos millorando, seguimos adquirindo novas luminarias para colocar en diferentes lugares que son máis que necesarios. E desde aquí quero mencionar, desde logo, novamente, o que moitos veciños sufriron e que están moitos en algunha situación desas que entendíamos que non é correcto. Hemos feito o contrato de suministro de energía eléctrica por primeira vez en este Concello. A primeira vez. Remata agora, vai volver a salir. Vamos a contratar uns pliegos para buscar a maneira de conseguir que adquiramos a energía máis económica para poder, dunha vez por todas, de que eses aforros podan ser despois, desde logo, reutilizados en outras inversións que entendemos que son máis que necesarias. Co cal, poderíamos falar tamén de servicios de emerxencia, os bombeiros, servicio de extinción, que sen que todos os grupos estamos orgullosos e satisfeitos da labor que fan, pero tamén é necesario recordar que incrementouse o número de persoal para poder ter 3 de turno, ainda é necesario aumentar máis, e iso foi tamén en base a unha millora do GES, que é un convenio que se fai coa Xunta de Galicia que incrementou unha cantidad económica moi importante para poder superar e para poder, desde logo, asumir ese gasto. Hemos renovado a ordenanza, unha ordenanza que, ao final, veñen a pagar as aseguradoras para poder ter eses ingresos necesarios para iso. En protección civil, aquí enches a boca a falar de protección civil e resulta que o primeiro que facemos é ter unha reunión con membros de protección civil e o primeiro que nos dicen, sí, tiñamos un presupuesto, pero nós non o tocábamos. Nós, a final de ano, gastábamos o presupuesto en outras partidas. O compromiso deste grupo, deste concelleiro, foi o presuposto voso non se toca, é único exclusivamente para protección civil, 18.500 euros. E así están agora adquirindo nova máquina, novas ferramentas que les necesitan. Por suposto que recibimos tamén a través da Xunta de Galicia, dos fondos FEDER ou do que sea. Nós o que queremos é que veñan para aquí. Co cal, que quero dicir con todo iso? Que pronto tamén tendremos unha sede nova para a protección civil definitiva que é máis que necesaria. Aquí dícese, e a verdade é que aí comparto, que é moi fácil dicir herederos da ditadura. Si creen que nos van a ofender, pero eu hasta comparto. Por que falamos con esas palabras? Por que e tal? Pero para dar unha intervención é necesario iso. Bueno, pois alá ustedes. Pero mire, señor Bouzón, non ofende que quere, senón o que pode. A verdade que a súa gestión todo o mundo a sabe. Cando estuvo de concelleiro delegado, eu non vou falar nada dela. Pero que si temos claro que cando vostedes agora tamén é bo que digan a escola infantil estáse facendo gracias a nós. Explíquenlle aos veciños que dicen que non entenden como se fai esa escola infantil en un pulmón dun parque. Porque foi a súa lucidez colocala ali. É a realidade. Despois temos que nos parar na rúa. Por que facedes iso aí? Por que facedes iso aí? Porque nos deixaron condicionados. Esa é a realidade, que é moi importante. Miren, cando vostedes, desde logo, falan do plan xeral, é lícito que calquer concelleiro ou veciño pode recurrilo, dixo eu. Calqueira. É lícito. Co cal, sentímonos orgullosos, volveríamos a facer e lle dirán que ese plan general non é viable en Ponteareas. E non se pode modificar hasta que se demostre que está edificado un tanto por cento do suelo que vostedes deixaron. Co cal non veña aquí con milongas cando sabe do que está dicindo, ou non o sabe, ou descoñece, ou quere facer política que parece que é o que quere facer vostedes. Mire, vostedes foron conocidos polo goberno de que comprara un can, un perro policía. Isto foran ustedes. Foron conocidos por iso. O goberno do BNG PSOE. Contrataron un can para facer as funcións de policía.
Vostedes foron conocidos como sindicatos contra a actitud del gobierno de Ponteareas, un gobierno progresista, señora Soane. Os sindicatos, contra ustedes. Vostedes foron condenados, el Supremo obliga a Ponteareas a indemnizar a 15.000 euros a unha traballadora por acoso. Cada un é heredeiro do que hai. Eu dice que son heredeiro do franquismo. Bueno, a mí non me vai ofender usted, Todo o mundo sabe onde veño e, desde logo, quen son. Ora, vostedes que promulgan unha cousa fan totalmente. E despois, ainda por riba, dicen yo defiendo al funcionario. Pois, pobre funcionario, se siguen vostedes aquí. O que sí está máis que demostrado é que os veciños son soberanos, deciden cada 4 anos, e eses 4 anos, cada goberno ten que, desde logo, facer no que cree, e para nós creer é priorizar por a Ponteareas onde lle corresponde, e recordarlle que o tráfico abriuse porque vostedes aprobaron un plan de mobilidade donde dicía claramente, plan de mobilidade urbana, que había que deixar o paso transversal pola plaza da Iglesia. Iso non o invento eu. Isto contrataron ustedes. Tamén un contrato menor, a un técnico de Valencia, acórdanse. Quer dizer, aquí todo é moi fácil vir aquí e dicir unha cousa, dicir outra, pero a realidade é que os feitos son os que son e desde logo, cada un ten que retratarse do que dice. Señor Ucha, só dicirlle, vostedes é lícito que estean contra do enlace da Nacional 120, pero tamén é lícito que nós esteamos a favor. É dicir, nós entendemos que necesitamos un enlace á Nacional 120 porque é unha necesidade. Necesitamos sacar o tráfico pesado da Rúa Castelao, da carretera de Anguares. Sabemos que cando se faga esa obra da Nacional 120 vai a ralentizar o tráfico e vamos a colapsar máis Anguares, é unha realidade. Como ten que facerse? Para iso están eses técnicos, enxeñeros, pois nas administracións. Por parte deste grupo temos claro que o traballo faise no día a día, faise nos saber escoitar, faise facéndose autocrítica a un mismo e faise con comunicación fluida con todas as administracións. Podemos representar unhas siglas, podemos representar un partido, pero que sí está claro que en Ponteareas somos os representantes dos veciños de Ponteareas, os 23.400 veciños. Iso que a xente entende é que non poñamos a ideología e os partidos políticos por riba diso. E, señor Ucha, permítame que paso o tempo e xa veremos que fai a CIP, se lle parece ben. Moitísimas gracias. Moitas gracias, señor González Carrera. Ten a palabra o señor Bouzó. Grazas, presidenta. En primeiro lugar, unha cuestión que comentou agora o señor González Carrera e que tamén antes trasladou o compañeiro de Ponteareas en común sobre a expresión que nos de OBNG utilizáramos con respecto á dictadura. Aquí ninguén falou de que hoese unha dictadura. Aquí o que dixemos literalmente é que xa nin disimulan ao aplicar as artimañas máis rancias e caducas máis propias dunha ditadura. Non dixemos que fose unha ditadura, en calquera caso todos sabemos o que supuxo a ditadura e todos sabemos que, isto non estamos na mesma situación. E xa por rematar o compañero de Ponteareas en común, porque nós temos claro cal é o noso rival político, e por si non quedou claro na nosa anterior intervención, toda a nosa solidaridade coa súa, co que vostede padeceu hoxe. Nós, por suposto, que non respaldamos a actitude que tivo a alcaldesa hoxe co seu grupo. Vostede mesmo decía, calquera día podemos sufrilo nós. Non, nós xa o sufrimos, hai un par de plenos, aquela noite na que xunto ao Partido Socialista abandonamos este salón de plenos. Xa o sufrimos tamén, polo tanto non é que calquera día podamos sufrir, sino que xa o sufrimos. E por continuar avanzando, vostedes falaban, claro, do plan urbanístico, de como se atoparon vostedes as cuestións que chegaron e as promesas, máis que un debate do Estado do Concello parecía, as promesas que vamos a ir preparando as promesas de campaña do ano 2027, porque você dicía, vamos a facer, pensamos facer, a ver si facemos, temos unha idea de facer. Claro, iso non é o debate sobre o Estado do Concello, iso é a súa idea do que queren facer ou iso é o seu programa electoral. Pero mire, sobre o plan urbanístico, sobre o que permitía e non permitía, señor González Carrera, vostede di que, claro, que foi unha idea nosa, colocar a escola infantil nun pulmón verde. Esta é unha infografía do proxecto do ano 2010-2011. Está no mesmo sitio. Eu non estaba no goberno, o Bloque Nacionalista non estaba no goberno.
varias persoas que están aí sí estaban no goberno. Entón, claro, vir agora a decir que é unha cuestión de que o puxo aí o Bloque Nacionalista Galego, pois, en fin, non? Pero en calquera caso, vostedes, para o que quixeron, puderon modificar o plan urbanístico, verdade? Porque o plan urbanístico tamén prevía a construción dunha infraestructura deportiva no Alto da Gloria e vostedes trouxeron a este pleno a recalificación dos terreos para construir ese novo centro de saúde fronte a unha clínica privada, non? Entón, claro, falar das cuestións segundo interesa, pois, en fin, e agora, claro, naquel restiño de terreo que lle sobrou, pois, bueno, pois queren meter a toda costa unha pistiña de atletismo que, por suposto, pois, ten a toda a comunidade atlética en contra. E, bueno, veremos en que queda esta situación. Por lo tanto, claro, vostedes, un novo edificio sí, non importa que estesen médicos, porque ao final, claro, o que importa é, como dixo antes, con relación a outro edificio, o que importa é inaugurar. Claro, inaugurar sí que permite propaganda e o resto non, porque a vostedes é o que lles importa. Propaganda, unha, outra e outra vez, e así seguido, non? Claro, vostedes, e seguindo co urbanismo, vostedes falábanos aquí dunha serie de cuestións que xa entraron as compañeras e compañeiros, por lo tanto non vou a afondar. Sí que me fai gracia o dos fondos europeos, señor Francisco Jesús. Estaba o 75% sen executar. Ustedes teñen que ser uns fenómenos, porque claro, en 6 meses resolveron todo, un sobrecoste, non sei que mezclou aí, un sobrecoste de 3 millóns, resulta que ao final perderon casi 1 millón de euros, pero resulta que non os perderon porque estuveran sen executar. Perdéronos porque non presentaron a documentación, porque vostedes chegaron... Está nas actas da Autoridade de Xestión, si quere podemos facer un monográfico sobre isto cando vostede queira. Perdérono por non presentar a documentación, perdérono polo cambio de uso do centro cívico, que onde se iba a destinar un espazo a mocidade e asociacións, vostedes decidiron destinalo a colocar unhas camas para facer uns dormitorios fantásticos, non? E vostedes si o dixo, claro, non, porque inauguramos un edificio, sí. Dígalle a ciudadanía canto gastaron esa inauguración, dígallo. Se non dicimos non se preocupe. Claro, vostedes, ao final é o que queren, propaganda. Claro, ese edificio que foi unha inauguración, casualmente, os fondos europeos non serviron para nada, pero, bueno, vostedes acaban de inaugurar ese edificio, igual que outro que estaba enfrente, que tamén foi outra desas cuestións das que vostedes viven de renta. Vostedes chegaron ali, atopáronse un edificio rehabilitado para un uso, ese máis ou menos mantiveron o mesmo uso, inauguraron, e, bueno, pois agora tamén se lle pediu un compañeiro da corporación, a ver se dan contas de como está funcionando ese centro de emprendemento, tamén para o que se está usando, non? En materia urbanística, vostede, bueno, ou en materia medioambiental, vostede falaba tamén da cuestión da freixa, unha renovación, unha reformulación dos chiringuitos, bueno, chámase un recubrimento en madeira, que foi o que fixeron, poñerlle madeira por fora, chámase poñerlle madeira por fora, desbotaron o proxecto que había para facer unhas instalacións decentes, porque a vostedes o que lles importaba era a foto rápida para, nese verán, pois ter mira como lle molesta, claro, efectivamente, o que fixeron foi poñerlle unha madeiriña por fora e que a persoa que quixese entrar, pois que fixese a reforma interior, que iso de facer a reforma interior non se ve, non dá para foto, non dá para propaganda, o importante era esa foto e veña, propaganda a costa das persoas que deciden arriscar e poñer en marcha ali o seu negocio, non? Si quere podemos seguir falando da freixa, porque vostedes falaban tamén da freixa, si quere falamos do camping, porque como vostede falaba de como estaban as cousas, podemos falar de como estaba o camping cando nos chegamos ao goberno, verdade? Quere falar? Porque ese camping, como sabe, estaba en mans privadas polos chanchullos dos Castro, verdade? Vale, perfecto. E vostedes despois fan unha gran parafernalia porque entraron ali a desbrozar para un festival que, por certo, pasou o festival, pasouse o camping. Ali está outra vez, criando silvas. Pero claro, esa era a súa gran xestión, rozar un espazo que, se non fose porque houve un goberno anterior do Bloque Nacionalista Galego, pois estaría en mans privadas. Seguro que a señora alcaldesa lle pode dar bastante máis información que viviu dende pequeniña. Nos, cando deixamos este goberno, tamén tiñamos outro proxecto moi ambicioso para este espazo, o Plan de Recuperación Integral da Freixa San Roque. Tamén poden explicar vostedes que fixeron con iso, estará por aí nunha gaveta. E falaba vostede casualmente da Ponte das Partidas, de como estaba a Ponte das Partidas, señor Francisco Jesús. Sabe por que a Ponte das Partidas non estaba habilitada como praia? Porque botou tantos anos dando resultados negativos na calidade das aguas que se anulou do rexistro da Xunta como praia fluvial. Así que leccións vostedes coas Pontes das Partidas por esta e outras cuestións máis ben poucas, non?
Bueno, si quere falamos tamén de economía e de facenda. Falaba de como estaba a facenda local cando vostede chegou. Si quere falamos como estaba cando chegamos nós. O último orzamento que había era presentado pola señora Bautista no ano 2010 e dende entón o Partido Popular non fora capaz de presentar ningún só orzamento. E agora veñen aquí a darnos leccións a nós de como se fai un orzamento. En canto á cuestión deportiva, señor González Carrera, porque non me deu tempo na primeira intervención, bueno, xa falamos do estado das instalacións, os propios clubs empezan a facelo público, e vostede falaba de dúas cuestións dos campos de fútbol, non? Vostede falaba do campo de Oliveira e dicía que a Federación Galega de Fútbol vai a realizar o proxecto, se non escoitei mal. Neste concello hai un proxecto para o campo de fútbol de Oliveira que foi realizado polo goberno do BNG despois de moitos anos de promesas de anteriores gobernos. Houve un proxecto, sí, efectivamente, déxeme continuar que yo digo eu. Houve un proxecto, evidentemente os proxectos pódense reformular, si son moi ambiciosos pódense recortar, pero sempre máis barato aproveitar os fondos públicos que se dedicaron para facer un proxecto que pedir outro e tirar con ese o lixo. Porque iso foi exactamente o mesmo que fixeron vostedes con San Mateo. Anos e anos de propaganda do Partido Popular e de outros grupos políticos. O BNG, por primeira vez, levou un técnico ás instalacións, houve un proxecto para reformular ese campo de fútbol e facelo de céspede artificial, e chegaron vostedes e nada, desbotaron o proxecto, fixeron outro e listo. Aquí os cartos, como decía o señor Francisco Jesús, como non son seus, pois, 2 anos atrasados, cartos ao lixo, que veña outro que nos faga o proxecto máis para diante, porque así queda máis cerca e cadranos mellor a data para a inauguración. Efectivamente, como decía vostede, señor González Carrera, non ofende quen quere, sino quen pode, cada un ten a credibilidade como a ten. Dende logo, non foi este grupo político o que dixo que só entrará no goberno se ten alcaldía. Iso foi vostede, polo tanto, a credibilidade de cada quen está como está, non? Por rematar xa, e a modo de conclusión, o que queda claro é que co seu regreso, dos grupos políticos que están hoxe no goberno, dos grupos políticos da dereita, co regreso de Nava Castro e o señor González Carrera ao goberno, pois regresaron todas esas accións, todas esas formas de actuar desa dereita pontareá que sempre estivo vinculada, pois o que estivo vinculada aos casos máis flagrantes de enchufismo e de corrupción, e vostedes, a día de hoxe, pois son, queiran ou non, herdeiros de todos eses gobernos, siguen acumulando irregularidades, axudican contratos a empresas de confianza, e mesmo lle pagan por servizos non prestados, malgastan diñeiro en caprichos, que falaban vostedes de caprichos, malgastan diñeiros en caprichos, mentras deciden subir brutalmente os impostos á veciñanza. Nos insistimos e remato, a nós non van a conseguir calarnos, nós imos a continuar destapando todos os chanchullos, todas as irregularidades e a súa nefasta xestión do retroceso que supuxo o freo aos avances e logros dos últimos anos do BNG. Remato coa nosa intención de seguir traballando para dar solución ás necesidades da veciñanza, con cuestións como a mellora de todos os servizos públicos para facer de Pontareas unha vila para as persoas, e, dende logo, fronte á súa propaganda e á súa manipulación no BNG, o que queremos é construir unha Pontareas mellor, e desempeño seguiremos traballando dende optimismo e, por suposto, man a man coas veciñas e veciños. Nada máis. Gracias, señor Bozo. Ten a palabra o señor Represas. Continuando coa miña primeira intervención, para despois rematar con un resumen un pouco máis xenérico, en canto á residencia de maiores, escola infantil e ludoteca, como nos atopamos a situación? Pois a ludoteca é un estado prácticamente de abandono, a instalación, aí calquera pode ir a visitarla e mirar como está. A residencia cun macro proxecto, porque o que facían ustedes era proxectos en papeles facían bastantes, estaban bastantes, pero despois executalos moi pouco. Entón, na residencia había un proxecto moi necesario de reforma e rehabilitación de edificio, un proxecto, pero claro, que supoña máis de 1,5 millón de euros. O que fixo este goberno foi baixar a realidade, adaptalo aos recursos cos que pulle dispoñer o Concello a curto plazo para poder executalo cante antes. E xa, entre esta semana e a que ven, empezarán por fin esas obras. Nova escola infantil, parece que lle molesta que fagamos unha escola infantil. Como nos atopamos a situación? A situación é
actual escola infantil, aulas pechadas, por un problema de que non cumplen a normativa. Vostedes tiñan opción de acometer esas obras, non por unha decisión política vosas, a pesar que tanto se promociona a escola infantil, non decidiron acometelas. Chegou este goberno que decidiu, en vez de reformar un edificio existente, unha aposta moito máis ambiciosa de construir unha nova escola infantil, e con unha capacidade de 100 prazas que amplía a actual e amplía ese anteproxecto do que vostedes fala, que apenas chegaba a 75. Pois, insisto, a ambición deste goberno é moito maior que o que había no pasado, e por iso decide construir unha escola infantil nova con capacidade para 100 prazas. Despois, en canto a servicios a ensino, biblioteca, museo e conservatorio, centros escolares, efectivamente, había gravísimas deficiencias nos centros escolares de educación infantil, e sobre todo nos colexios que se sitúan nas parroquias, os colexios rurais, gravísimas, que impedían que podan desenvolver a actividade educativa con normalidade. Que fixe este goberno? Reparar eses colexios, facendo cambios de cubertas e ventanas nos colexios rurais de Pías, Areas e Ribadetea, para continuar neste mandato cos que quedan de Xinzo e Moreira. E iso o que fixo, feitos menos conflicto con outras administracións e máis resolver os problemas que teñen eses cativos, as familias, e que se poida dar un ensino de calidade. Despois, para educación para adultos, non había absolutamente ningún tipo de oferta para esta poboación. O que se fixo foi firmar un convenio coa UNED, e para que por primeira vez na historia deste Concello a Universidade de Distancia teña sede propia neste Concello, que permita no edificio da Residencia de Artistas dar diferentes cursos de formación de forma estable durante todo o ano, e tamén posibilita a que calquer entidade parroquial poda solicitar diferente formación e se desplace a propia UNED ás parroquias do noso Concello. En canto ao conservatorio, había unha gran conflictividade. Recórdolle que o anterior goberno deixounos herdado unha situación de conflito laboral sin precedentes, con varias sentencias de acoso laboral entre diferentes traballadores. O que fixo este goberno foi restituir a totalidade do equipo directivo, e agora pode decir que o ensino e a organización do conservatorio voltou á normalidade. En canto ao comercio, en breves, ahora mesmo xa está aberto o proceso de licitación do novo mercado municipal, Mercatea, na nave de Aceiros do Tea, gracias a un convenio co Xunta de Galicia que supera os 800.000 euros, e tamén puxeronse en marcha diferentes iniciativas espaciadas, desestacionalizadas durante todo o ano, como Pinchotea ou Saborotea. Tamén decir que a chegada nesta área de comercio, o goberno, como nos atopamos a situación? Había un proxecto de reforma da actual Plaza de Abastos que os propios placeiros estaban en contra dese proxecto, que se fixo a espaldas dos comerciantes. Sentámonos con eles, diseñamos un novo proxecto totalmente consensuado desde o minuto cero, están participando en todo momento nese proxecto. Acabamos coa conflictividade que había na Plaza de Abastos, e tamén revitalizamos e impulsamos as diferentes asociacións de comercios que, por suposto, tamén tiña problemas, sobre todo de apoio por parte do goberno municipal. En canto, vou a rematar con tres cuestións importantes, que sería saneamento, depuración e participación. Saneamento. A promesa deste goberno cúmplese, e vaise ter saneamento integral gracias a un proxecto que xa viu aquí, un expediente de licitación que viu aquí o inicio, que é saneamento integral nas 24 parroquias no tempo que durará ese contrato. Unha inversión millonaria que vostedes é impensable que a pudieran acometer co anterior contrato, que hipotecaba os veciños con máis carga impositiva, pero sin ofrecer novos servicios. Iso que fixo este goberno? Primeiro, redefinir o plan director para cuantificar exactamente o que valen as obras, porque vostedes expertos en obras precisamente non eran, porque xa sabemos o que pasou con todas as obras deste Concello. E si, por moito que lles moleste, xa viu a aprobación inicial da estrutura de costes deste novo expediente de licitación, que permitirá ter o saneamento integral nas 24 parroquias deste Concello de Ponteareas. E se falamos da depuradora, vamos a falar da depuradora.
Vostedes presumen de que firmaron un convenio de 15 millóns de euros co Estado, pero vamos a retrotraernos. Por que o Estado financia a obra? Por o señor Sánchez. Porque foi a señora Cristina lá, e parece, mira que guapa esta alcaldesa. Vamos a... Non foi por iso, non foi por iso. Foi porque a obra foi declarada de interés xeral para o Estado. Hai unhas declaracións de diferentes obras acometidas de interés xeral e iso é que prioriza a inversión o Estado. E saben quen declarou esta obra de interés xeral? Un goberno do Partido Popular. E despois continuou unha moción de censura que todos coñecemos e despois continuouse con iso que se iniciou. Pero se non se chega a declarar a obra de interés xeral, ainda estamos a cola esperando. E despois, o que sí que era competencia do goberno, que era xestionar os compromisos a través da firma dese convenio, pois fíxese como vai ser ese convenio, porque vou enganchar co que decía o señor Bouzó, que virán novas subidas impositivas por os veciños. Fíxese o que pone o convenio. Convenio puña. O Estado pon os cartos para facer a obra, pero despois, máis da mitad, bastante máis da mitad, ten que o Concello devolvelos. A nadie, non nos están estudiando prácticamente nada. Estamos poñendo dos cartos que nos adianta o Estado. Menudo éxito de convenio. É unha parte, puxa a Xunta de Galicia, tamén hai que decir. Pero a parte que pon o Estado, tena que devolver o Concello ano a ano durante os próximos 25 anos. E sabe como ten que devolvela? Porque iso é o máis preocupante. Porque o convenio recolle que hai que devolverlo a través da carga impositiva nos recibos de cada un dos veciños. Non a pode devolver o Concello con fondo propio sin que repercuta na subida da tarifa. Non pode facelo. Entenden o que significa iso? Que hai que subir o recibo da agua para poder pagar as obras da depuradora. Porque vostedes podían, nese convenio, decir, non, pois asumeo o Concello, sin especificar que tiña que ser no recibo dos veciños. Pero vostedes foron os que especificaron que esta devolución de máis de 10 millóns de euros, que é máis do 75% da obra, ten que devolverse a través das aportacións que realicen os veciños en cada un dos seus recibos da agua. Iso non o dicen. Por que non salen dicindo iso? Se queres, vamos mañana, quitamos unha foto ali a depuradora, entón, quitamos a foto da parte do convenio onde di iso. E, por suposto, este goberno como é responsable, non quere problemas con outras administracións, ten que traer aquí próximamente a actualización da ordenanza do ciclo integral da auga. Por ese, entre outros motivos. Entonces, sí, ahora non lle interesa. E remato falando de participación. A participación, e volvo a repetirme, a que tiñan vostedes cos veciños neste Concello. A porta pechada, a alcaldesa non recibía a nadie, os concelleiros non contestaban o teléfono, e ainda outro día olvideime de dicir unha cousa, de que non, salía pola porta de atrás. Cando os veciños iban por a alcaldía, a alcaldesa salía polo salón de pleno e se baixaba polas escaleiras. Iso que facía a anterior alcaldesa. Entre esas e outras moitas cousas, eu supoño que será polo que perderon as eleccións municipais. Entón, as leccións de participación e de trato cos veciños e de accesibilidade a este goberno, ningunha. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Represas. Bueno, pois para rematar está a dar conta do estado do Concello, pois por tempo de 5 minutos tentarei rematar a exposición dunha maneira resumida, respostando primeiro pois as acusacións que tratan de facer e de deixar en todos os plenos para que pois ese estribillo quede, non? Vostede, señor Ucha, eu non teño a culpa de que teña só un concelleiro e de que teña que formar, entón, parte do grupo mixto. Entón, no reglamento de funcionamento municipal, o grupo mixto intervén si fala unha persoa, se reparte nos tempos. E como se reparteu o tempo, vostede ten a capacidade de intervir polo que está tasado neste reglamento. Sí, señor Ucha, por moito que lle moleste. Que trata de dicir a propaganda... Non, moléstalle vostede. A propaganda, non, aquí o que estamos é comunicar. E o comunicar é importantísimo para toda a poboación e para todos os colectivos. Estamos constantemente comunicando. Con respecto
tamén as falacias que verten aquí, tanto por parte do Partido Socialista como por parte do Bloque Nacionalista Galego. Non traten de dicir que aquí se está a facer todo por detrás, con contratos falsos. Eso teñen que demostralo, non falar por falar. Se vostedes piden respeto, tamén respeten. Vostedes estiveron gobernando o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego durante 8 anos. Os 8 anos, bueno, non os vou a resumir eu, ni moito menos, xa o fixo o pobo de unha maneira democrática, como ten que ser, a democracia por riba de todo. E que a vostedes lles molesta que digamos que somos transparentes e que tentamos de modernizar este Concello. Por suposto, vamos a tentar modernizar o Concello por moito que lles moleste ou que lles pareza mal, ou que lles pareza ridículo, como tratan de decir vostedes. Pero as tecnoloxías están para iso, para seguir avanzando, para poñer os servizos de cara ao cidadán e facilitarlle dunha maneira rápida e áxil pois todos os trámites que teñan que facer. E tamén evitar vir aquí ao Concello sen necesidade. Por suposto que toda aquela persoa que quera vir ao Concello ten as portas abertas de toda a corporación, de todo o grupo de goberno, de todo o grupo de goberno. Aquí, o que normalmente facemos sempre, ademais de convocar a colectivos, nós tamén visitamos os colectivos e falamos coa xente. Estamos atentos, estamos informando constantemente. A pesares de que vostedes queran tamén ridiculizar un centro que se chama Artistea e que ten a sede da extensión da UNED, ten máis de 500 alumnos, están a participar en moitísimas actividades e a residencia artística, que é o que normalmente teñen sitios que valoran a cultura e que lle quere dar a oportunidade a xoves que queren iniciarse na arte, dende logo que é o instrumento mellor que se pode sacar adiante. Agora mesmo, non quedou de ser, agora mesmo ten 8 persoas para a segunda edición. Para a segunda edición, esta segunda convocatoria que é a existente, señor Bouzou, e non converse con o banquillo, esta segunda convocatoria está cuberta, precisamente persoas que normalmente foron becadas, como foron pois o arquitecto Palacios, Reveriano Soutullo, a exposición que tivemos aquí do Alfonso Quinteiro, normalmente, antiguamente, dábanos leccións e sabían o que era dar a oportunidade a artistas para que se iniciasen na arte. Pois aquí é o que facemos con este edificio, que son esas residencias artísticas. Vostedes visiten Mundo, sí, porque parece que están anquilosados aquí e non teñen capacidade de apertura. Sí, os coches oficiais. Pola miña parte, decir, a propaganda, vou a falar, 2 obradoiros duais de emprego, propaganda. 2 programas integrados de emprego, propaganda. Primeiro programa de emprego xuvenil, propaganda. Primeiro programa de xuventude e mentoring na empresa, propaganda. A residencia artística que viu o presidente e o alcalde de Vilanova de Cerveira querendo visitar esa residencia artística que dende hai máis de 25 anos ten a Bienal de Arte. A residencia. Isto non é propaganda. O centro de emprendemento non é propaganda, é realidade. Atención temperá é realidade. Vostedes o tiñan totalmente abandonado. O servicio de axuda no fogar, que pasa de 55.200 horas a 90.000 horas, de 17 traballadoras a 50 a xornada completa. E esa é a demagoxia.
mire como se pon. Mire como se pon. Mire como se pon. Mire como se pon. E isto é capacidade de xestión. Vostedes o que teñen é que demostrar que saben traballar, que saben xestionar. Unha vez que demostren que saben xestionar e traballar e que saben gañar todos os votos e votos de os cidadáns de Pontareas, pois entón cambiará o conto. Polo momento, sabe o que dixo a maioría da cidadanía, que queren que esteamos a gobernar nós, os que estamos aquí sentados. E por iso, hoxe tivemos explique o pacto. Explique o pacto. Non habendo máis temas que tratar, levanta. Non hai máis temas. No.